Ola, moi bons días, benvidas e benvidos a este campeonato galego juvenil junior de praia. Comezan 3 días apaixonantes aquí en Ézaro, nesta bonita praia, neste magnífico lugar. Eu son Rubén Monteagudo, que tal, encantado, e teño comigo hoxe a un crack, a un gran deportista que hoxe vai a botarnos aquí unha man e vamos a pasarlo moi ben. Vamos a empezar xa, pero antes quero saudar Gabri. Bos días. Bos días, Rubén, e bos días a todos e a todas. Benvidos a este directo de retransmisión. Como dixeche, estamos aquí na praia do Ézaro, no concello de Umbría, e xa vai ali a primeira serie deste campeonato galego. Comezaremos con a juvenil feminino, unha final directa que xa se está a disputar. Nesta serie teremos a Catalina Area do Club Salmento Vila García, na calle 2 Noemí Espada do Club Salmento Vila García, 3 María Cores do Salmento Vila García, 5 Martina Regueira do Club Acuático Umia, tamén María Cancelo e Zoila Cabarcos. Do Club Sisga temos a María Puga, Sara Suárez, Julia Varela, do Club Saco a Begoña Martínez, Sarai Fernández do Club Salmento Sada, Gabriela Paulos e Lucía Añón do Club Sal, Alba Viña e Arao Feas do Club Salmento Arteixo, do Club Nación Santa Comba Uxía García, Icías Pasandín, Aldara Molinelli, Necane Zas do Club Salmento Arteixo, Iria Barreiro, Nerea Varela do Club Sal, Jimena Iglesias do Club Salmento Sada, Candela Piñeiro do Club Sapo, Raquel Suárez e Sara Puñal do Club Sisca, Emma Cancelo, Noa Piñeiro do Club Acuático Umia, Uxía Pérez do Club Salmento Sisca, Naira Valo do Club Salmento Vila García e tamén as súas compañeiras Carla Costa e Irene González. Bueno, 32, 31 as socorristas, final directa. Esta é a primeira proba, Gabri, que imos a disfrutar esta mañán. Iremos contando un poquinho como se vai desenvolver este campeonato, que vai ser en día e medio, onde durante todo o día tamén mañá pola mañá. Por certo, ximos empezar con a dar surf, categorías juvenil e junior, decimos. Despois tenemos o relevo de rescate con tubo, a carreira con táboa e o rescate con táboa esta mañá e, por suposto, a entrega de medallas. Estamos no primeiro dos campeonatos galegos de verán, Gabi, un fin de semana aquí apasionante. Hai que dicir, supoño que estades vendo un poquinho tamén na tele, as condicións son un pouquiño complicadas, sobre todo debido ao vento, que é unha característica, Gabri, que habitualmente hai aquí, nesta praia, non? Sí, a verdade é que os que xa levamos así algúns anos competindo nesta praia, incluso vindo a adestrar, pois temos ese factor do vento, non, que sempre acompaña, sexa un día nublado, un día soleado, e a verdade é que hoxe tamén temos ese factor de que non temos moito sol, un vento bastante forte. Veremos como se desenvolve esta mañán, a ver se mellora ese tempo. Sobre todo para as probas con material, non vai a estar, bueno, para nós, para toda a xente que estás vendo aí, vai a estar moi interesante. Para os deportistas xa un pouco máis complicado. Sabemos ese paso das bollas, recordad a proba de nadar surf, proba de nadar, teñen que pasar esa liña de 9 bollas, sempre de dereita a esquerda, e final directa. Gabri, non é fácil nunha final nadar con 30 persoas a vez, non é nada fácil, porque aí, bueno, vimos que a salida foi, pois como son todas as salidas, non? Aí todo o mundo quere poñerse diante, todo o mundo, bueno, hai golpes, hai cousas aí, pasan cousas sempre, non? Nesas saídas. Sí, bueno, sempre pasan cousiñas, a verdad que sobre todo nesa saída eu creo que no primeiro paso de bollas, eu creo que sempre son os máis complicados, non? A verdad que aí é un pouquiño tamén a lei do mar fuerte, non? Sí. A persona que coloquialmente dito turre máis pa diante, pois ao final é o que gaña a posición, creo. Sí, e sobre todo, pois nestas probas, inda que, bueno, hoxe, vamos a decir isto en baixo, creo que as bollas están non quero decir lonxe, pero, bueno, están situadas, seguro que evidentemente a nivel reglamentario, pero, bueno, desde aquí sentímolas lonxe. Por certo, están nadando con neopreno, permítese neopreno a partir de, eu creo que son, falábamos antes fora de cámara, 14-15 grados. Sí, 14-15 grados. Vemos aí xa unha deportista do Vila García, unha tamén do Sapo, tres do Vila García, unha do Sapo e unha do Sisca. Fíxense o aire que hai, fíxense. O sea, aparte está pegando ahora mismo de cara para atrás, non? Ese aire. Sí, temos unhas condicións climáticas difíciles. Sí, as correntes, fíxense. Uah. Sí. Isto non vai ser nada fácil. Bueno, leva ventaxa, moita ventaxa unha das socorristas do Vila García. O Vila García ten unhas grandísimas nadadoras nesta categoría, Mariña Cores, Noemí Espada, Catalina Area, seguiron tamén
nos campeonatos de España este ano. E pois vamos a ver xa a primeira pelea polas medallas. Está infiltrada aí entre as 4 primeiras unha socorrista do Sapo. Imagínome que é Begoña, non podemos ver de aquí, pero imagínome seguramente que será Begoña Martínez Crespo. Vamos a ver ahora xa a primeira chegada. Temos aí unha pequeniña orillera para chegar. Eu creo que pode darnos algún susto hoxe. Bueno, noso espectáculo, non? E vemos campeona socorrista do Vilagarcía, era Mariña, non? Esta é Begoña. Terceira posición tamén para Vilagarcía. Prácticamente estiveron a punto de copar as 3 primeiras prazas as socorristas do Vilagarcía. Creo que tamén iba por aí Naira. Ahora lles comentamos. E esta primeira socorrista do Sisca, Sara Puñales. Sara Quinta, non? Sí. Outra socorrista máis do Arrasando Vilagarcía. Vilagarcía, sí señor, sí señor. Noemí, Pueblo Vilagarcía. Sí. Outra socorrista do Vilagarcía. Mete a 5. Top 10. Sí. Mete a 5 entre o top 10. 5 deportistas. Primeira deportista do Salvar. Sí. Outra do Sisca, outra do Laracha, primeira do Laracha. Lucía Raquel. Bueno, e dominio do Vilagarcía, entre as 12 primeiras, 6 deportistas, vai equipazo femenino que ten na categoría juvenil. Evidentemente xa, pois, unha carta de presentación tremenda do Vilagarcía, non? con esta primeira prova, non? Si, xa comezan a recitar a primeira sorte da mañá. Si, señor. Bueno, pois agora chegan aí un grupiño grande de deportistas tamén de Laracha, 2 máis do Arteixo. Atrevida sin novo preno, hoxe. Si, a primeira do Umia, Zoila, Martina, máis do Sisca. Porque chega todo o grupiño ahora moi xunto. Outra das irmáns Cancelo tamén, e este socorrista do Santa Comba, non? Segorro Novo. Correcto. Club Salvamento Santa Comba, recente creación, e que tamén están hoxe aquí. Esta era, falábamos de Uxía García Quintáns. Faltan aínda por chegar algunhas deportistas. Sí, vamos un momentinho de publicidade. Sí. E continuamos, non se marchen, Hasta agora. Ata agora. Sae para sentir mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Juvenil femenina final directa aquí en Ézaro, neste fermosísimo concello de Dumbría, nesta praia de Ézaro. Lugar espectacular que Gabri xa empezamos a ver hoxe tamén aí a turistas, ¿no? Xente visitantes, tamén vin varios ciclistas subindo o mítico muro do Ézaro. Sí. É un lugar pois maravilloso para practicar deporte, sempre nos acolle moi ben o concello de Dumbría. Despois falaremos un poquinho co alcalde que andaba por aí xa pola mañá. Temos todas as condicións. Bueno, é certo que se cadra un par de grados máis, os rapaces agradecemos, non? Sí, a verdad que sí. Eu creo que eu como deportista, creo que a maioría agradecemos sempre un tempo climático bueno, o sea, razonable, entre sí. 20 e 24 grados, pero que non faga sol. Eu creo que eso estamos todos de acordo. E que máis queres? E a carteira chea, e que máis queres, claro. Carta libre. Iso en Galicia é complicado. Voulle pedir un bolígrafo aí a nosa compañeira, que non o ten. Non estamos sin bolígrafo, Gabri. Estamos... non nos fai nin falta tampouco, non nos fai nin falta. Pero vamos a pedirlle... Si vemos aí chegando estas dúas deportistas do Sapo e do Umia que viñan na embarcación. Na embarcación, sí. Vimos que tuveron problemas e outras dúas. Sí, dúas máis. 4 deportistas tuveron que pedir axuda a embarcación. Sí. Bueno, as condicións decíamos antes, a ver se falamos depois tamén un poquinho con Queco, con dos representantes responsables da FESGA, porque... Director técnico da FESGA. Director técnico creo que é Dani Vila, Dani Vila, director deportivo. Deportivo, técnico, sempre me lío. Son os dous cracks. En todo caso, preguntarle un pouquiño, tamén baixaremos depois a falar un pouco cos deportistas, as condicións estas do mar, sobre todo o aire, viámoslo aí na tele, xusto cando volvían da bolla, Gabri, aí pegáballe directamente. Vemos xa a categoría juvenil masculina, tamén é final directa,
vamos a comentar quen está. Aquí están 28 deportistas: Joel García do Sisca, Damián Laje do Vila García, seu compañero Josh Cascón, polo CNS Roigo Loureiro, Xavier Casal, Nico Baños, polo Umia Roy Paz, polo Sisca Kevin Pallas, tamén Álvaro Lavandeira, ollo con este nome, un dos favoritos, ahora nos contará tamén Gabri. Polo SAP, outros favoritos, Antón López Calvar, sí señor, polo Sada Diego Pena, polo Laracha Juanma Rodríguez, polo Arteixo Xoan Méndez, Mario Chacón, ollo con Mario tamén, Diego Balsa, o pequeno dos Balsa, polo Arteixo, José Francisco García, polo tamén Salvamento Arteixo, Luis Negreira, Laracha, Nuno Lorenzo, Sada, Iago Lagos, Sapo, Fernando Sabarís, Sapo, David Lema e Brais Pensado, ollo con este rapaz, quero falar del despois, o Brais Pensado. Tamén están Diego Rodríguez Dumia, Andrés Carballeda, Iker Gómez, mi madriña, e Brais Martínez do CNS e Anxo Touriz do Vila García. Isto é unha serie espectacular, escoita. Eu creo que podría ser case final de España, Atende, porque vamos a ver. Álvaro Lavandeira, Antón López, Juan Martín Rodríguez, Luis Negreira, Brais Pensado, Andrés Carballeda, Anxo Touriz. Temos aquí unhas comensas. Aquí hai moito nivel, é presente xa, No, moitísimo presente. Vemos algún valente sen neopreno. Este caso é Antón López, non lle gusta poñer neopreno. Con fast, Sí, señor. Bueno, mi madriña, o nivelazo que aí vemos aí a David, o adestrador do Sisca, explicándolle. Non vexo ben a cal dos deportistas. Aí, falando unha Álvaro Lavandeira. Con Lavandeira. Bueno, aquí hai, recorden, deportistas do ano 2009-2008 e tamén está no ano 2010, neste caso Damián Laje, que é cadete de segundo ano, pero bueno, pode participar aquí, por suposto. Castro sí, Xoel non está, foi baixa, sí. Recorden, aquí poden participar cadetes de segundo ano como juveniles a todos los efectos. Xa arranca esta proba, recorden, final directa a Nadar Surf. Iremos comentando os resultados bueno, prácticamente en tempo real, porque eu creo, non quero fallar, pero creo que van a estar colgados na web da FESGA prácticamente en tempo real. Gabriel, o consulto. Sí, temos aí no apartado da FESGA os resultados en directo, sí, que debemos aí clicar na pestaña. Sí, non? Vamos a ver, deixame entrar aquí. En todo caso, aquí tirando un pouco como di outro pola casa, ou crees aquí que os do CNS, Andrés Carballeda, Roy Loureiro, poden gañar esta prova? Vendo como está Brais, dicíamos Brais, Pensado, ven de gañar todo na Copa de Santander outro día, de Noja, perdón, ven de gañar todo o que fixo. Correcto, sí. Pero bueno, aquí hai nadadores. Claro, tamén temos por aí atrás a Anxo Touriz, sí, Álvaro Lavandeira, que foron top 5 na... Acabamos de ver un golfiño aí. Sí, unha roaz que andaba por aí xa no cancelamento. Bueno, que imaxe. Compañía teñen esta... Vaya final, Acabo de verlo e dicir, isto non pode estar pasando aquí en directo no YouTube, na canle da FESGA. Para todo o mundo, por certo, están abertos, creo que están abertos os comentarios, ahora entramos. Escríbanos o que queiran, preguntádenos o que queirades, comentádenos o que queirades. Estamos aquí, tanto Gabriel como eu, para... Pois mira, escoita, pasou a rodas e paráronse un grupo de rapaces detrás. Sí. Non se está vendo na cámara ahora, pero pararon un grupo de rapaces porque o Rodas quedou aí no medio xogando con eles e están parados. Bueno. Un grupo grande, non se pode mover a cámara ahora, se pode acercar para ver iso, compañeiros, porque quedáronse... Pois non sei se pouco con medo algún, non, a verdad que non... Xeco de Álvaro ca embarcación. Sí, non... Mira, saliu agora en cámara, acaba de salir en cámara. Bueno, que eu daría un pouco de medo. Sí, non, vaya un pouco de... Sí, impoñen bastante. Bueno... E mira, vaya corriente, Rubén, sí, moita corriente. Sí, está levando os cara a dereita da... Sí, porque estáse complicando ese primeiro paso de bolla, Sí. Estáse complicando ese primeiro paso de bolla cando os primeiros deportistas xa chegan case a última. Sí, está rotísimo o grupo, pero bueno, creo que andan por aí... Sí. Anxo Touriz, Andrés Carballeda, Álvaro Lavandeira en segunda posición, que ven de quedar top 3 na fase final absoluta. Sí, Anxo nada moito. E vemos que se van abrindo xa nesa última bolla.
Final. É Brais, non? Xuri masculina, no, é Álvaro de Bandeira. Álvaro. Uy, que se está cuidado, que ahora corrixe Anxo Touriz. Están siendo un pouco, pero bueno, eu creo que un pouquiño necesario abrirse porque viñamos a esas fortes corrientes. Sí. Eu creo que se aprecia na cámara. Sí, é estratégico, non? Abrís un poquinho cara a esquerda porque te vai levando a corrente, decíamos, para a parte dereita das pantallas. Sí. Por detrás veñen un grupo pois bastante grande, outro socorrista de Vilagarcía tamén, Antón dos. Acaba de. Bueno. Eu creo que non vimos cousa igual nos campeonatos. Bueno, pero acaba de tocar a Álvaro e decirlle, podo nadar con vos? Bueno, está no medio unhas roas, isto eu non sei, isto vai ser memes tamén. Isto vai ser memes para unha nova cale, me perfecta. Sí, E ollo ese segundo grupo que ven aí pola esquerda un pouquiño desviado, pero bueno, cada deportista creo que toma a súa referencia. Claro, é moi importante a súa referencia en terra, que eu creo que sempre collemos todos como deportistas. Eu non entendo moito isto, Gabri, pero que fai unhas roas aquí? Que lle pasou? Que pasou? Que pasou, Álvaro? Que lle pasou? Complicouse. Creo que está avisando. Que lle pasou? Creo que está avisando. Ah, no. Ostras. Uy. Ostras, o arroba. Sí. A ver a Bandeira, cuidado. Eu creo que está golpeando. Ay, hai que parar la competición. Hay que parar la competición porque Oye, a ver se mantén ben. Non está deixando nada, está xogando con él. Esperemos que sí, porque, bueno, os arrobaces non son violentos, non temos problema. No, pero está... Menos mal que estás cerca da orilla. Mi madriña, esto non o viví na miña vida. Nin en directo, nin fora de directo, nin adestramentos. Pois é que mi madriña querida. Bueno, vimos. Sí, ahora Anxo, non, bravísimo, moi ben. Álvaro non pudo pelear, non sei se vai a reclamar, se está enfadado. Claro, evidentemente. Se chega a terra. Está enfadado. Había un meniño con forma de rosa aí que quería xogar con él. Álvaro está cabreado, sí, está preguntando que pasa. Eu supoño que bueno, pues non sei que pode pasar aquí, habrá que falar cos... A ver, o resto dos competidores, vemos que os terceiro e cuarto pola liña de terra salen na saída e que levaronse de Bandeira. Xa non me acaba de diciros é socorrista do Arteixo, terceira posición. E Antón López que saiu na saída, que ven correndo pola área. Sí, e non, eu creo que non debe pasar cuarto. Sí, cuarta posición. Cuarto, quinto Vila García. Cuidado no saída do avión do CNS. Sí, creo que era Andrés e Roy. Andrés do CNS e Roy Rumia. Luis Negrero de Sal. Sí. Pero aquí o protagonista lamentablemente está sendo Arras porque ven detrás de sigue estando por aí. Eu non sei ben que decir porque non sei, daría medo. Sí. Se marchan todos. Bueno, pero todos moi valentes, evidentemente hai que tranquilizar na casa, non é un tiburón, non é tal, claro. Non está atacando, o que estaba facendo con Álvaro era xogando. Pero Álvaro non quería xogar, Álvaro quería gañar. Claro, exactamente. Álvaro quería ganar a prova. Claro, non é porque fixera daño ni nada, porque No. Eu creo que casi todo, bueno, polo menos nós ali na praia de Razo nos adestramentos sal por aí, sí, saliu aí. Mira cantos deportistas subiron arriba, subiron a balsa moitísimos. Parece que ha sido unha travesía. Sí, prácticamente. Sí, no, pero como decía antes, os arroaces no mar, nos adestramentos, a nós teñenos salido todo cando estamos surfeando, sí, castaos, ensalamente e tal. E digo que era ao final de xogar contigo, así que mandar tranquilidade ás casas. O que pasa é que sí que é un pouco raro que este aquí na orilla, non? Debe estar un pouco perdido, non? Eu non entendo eso, seguramente se alguén entende de arroaces temos os comentarios aí abertos. Por favor, ou hai un biólogo mariño ou algo así, por suposto, comentarnos iso, porque de verdad que non sabemos nin que decir isto. Se os que están na competición, despois podremos ir preguntar. Aí vemos que extenuación a chegada dos deportistas, fíxate os deportistas do CNS. Primeiro esforzo de moitos, pois queda un día complicado por diante, porque quedan todas as provas por diante, chega tamén. Queda un día complicado e tamén queda el susto. Sí, creo que están comentando algúns que lle tocou a Roas, que o levantou, mira, fíxate. Sí. Está dicindo Ramiro, bueno, pero que é eso para vos? Que é unha Roas para vos? Eso non é nada. Bueno, que... Que é unha Roas para o home de Soandes como é o gran Enrique Ramilo. Sí, o que pasa é que, bueno, deportista e adestrador. Espero que poida de alguma maneira o Arroasiño, que hai algún depresa con problemas, espero que non sexa nada,
Sí, o deportista parece Iker Gómez, sí. Bueno, espero que non sexa nada. Ramilo Rí, entonces Ramilo Rí, pois é que non pasou nada aí. Mais que, bueno, pois o cansancio, a tensión tamén a primeira proba. Bueno, que primeira proba a son da mañá. Isto queda por recordo, Isto sí, esta carreira. Bueno, subidos memes que queirades a redes sociais do pouco, pero non sei como ben que decir porque temos un invitado especial bueno. A ver agora nesta seguinte serie, seguinte final directa junior feminina Nadal Surf. Nesta serie temos un total de 22 participantes. Na pista onde teremos a Sara Fernández do cruzamento Arteixo, do cruzamento Vila García, Irene García e Xulia Alcalde, do CNA Estrada, Uxía Tubío, do cruzamento Sisca temos a tres compañeiras que son Sara Padín, Andrea Goimil, Andrea Iris, ollo sí. Andrea Goimil, eses nombres aí xa van sonando. Marta Couceiro do cruzamento Sara, Antía Pose, Ariane García, Joana Fernández, Andrea Díaz, Sara Fernández, Antía Francos e Fátima Lema do cruzamento Arteixo, do cruzamento Sara, Celia García, Julia Grelo Canedo, Pablo Ferradas Payas e Carla Padín do cruzamento Sisca, Irene Cabanas do Club Natación Salvamento A Estrada, Aroa Castro do cruzamento Vila García e tamén Laura Touceda do cruzamento Vila García. Nomes tamén importantes nesta final directa junior femenino, como podemos ter a Andrea Goimil, Pablo Ferradas, Laura Touceda, nomes que xa van sonando tamén a nivel español, nivel estatal, nivel de chamada, podíamos verlo de selección galega, selección nacionais. Sí, home, neste caso para a Andrea, selección galega, vamos, vai ser a capitana da selección galega, o gallaste nese Mundial de Australia, como saben, neste caso, pois a Andrea Goimil foi preseleccionada para unha concentración. Hai agora tres, pois é Roy o que está, estou vendo ahora Roy Loureiro. Sí, tivo problemas aí, sí, algo lle pasou. Bueno, esperemos que non sexa nada, vemos que veñen aí tamén os servizos de... Bueno, esperemos que non sexa nada e que poida seguir competindo. Decíamos, Andrea Goimil estivo en Valencia nesa concentración coas mellores de España, coas mellores junior. Home, eu, como digo outro, Abri xa puxo unhas velas, pero creo que non fai falta poñelas porque creo que Andrea ten pinta de Australia. Sí, a verdade é que creemos que ten... Bueno, creo que bastantes papeletas, bastantes posibilidades. Como está de inglés, Andrea? Mal. Bastante ben. Ben. Que bastante ben. Bueno. Sí, unha rapaza de máis como tomérito porque matrícula de honor, el segundo de bacharelato, entrenado todos os días. Sí. Matrícula de honor. Por certo, estou vendo que creo que o Golfiño pois foi dar unha volta por aí. Agardemos que se encontre ben e sobre todo que non se poña máis nervioso, porque supoño que se non temos máis sustos. Sí, despois coa tabla vai ser todo un pouco máis complicado. Recorden que estamos no Campeonato Galego. Temos incluso un arroás con nós. Que máis se pode pedir? Por certo, recorden, imos a disfrutar este campeonato en 3 sesións. Hoxe pola mañá pararemos un pouquiño para tomar un refrixerio e volveremos creo que ás 3:30. Abri, correxídeme aí. Ahora lles digo que tiña por aquí apuntado ás 3:30, sí, cas probas da tarde, probas tamén de area e probas de material. E mañá, a partir das 9:30, veremos o Ocean, o relevo Ocean, e a proba, pois, mítica, proba por antonomasia de velocidade, de potencia, proba de bandeiras. Sí, a Rubén, imos un minutiño a publicidade, volvemos agora. Ata agora.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Bueno, pues aquí estamos de novo no Campeonato Galego Juvenil Junior. Tivemos unha visita imprevista ao Arroás Manoliño. Bueno, pues tivo que provocou a aparición do Arroás e sobre todo o xoguetón que está a Gabri, pois que houbera unha reunión de delegados agora e que se decidira modificar un pouco o programa de competición. Vamos a deixar as probas de nadar surf para un pouquiño máis tarde, para cando vai a botar a sexta o Arroás deixe de
de dar un pouco a turra que estaba dando. Vamos a empezar cas probas de táboa. As probas de táboa, o rescate con táboa. Bueno, pues son cosas que non pasan habitualmente, pero bueno, o bo deste deporte tamén, Gabri sempre se sabe adaptar moi ben a estas situacións. Aquí dependemos do mar, outras veces depende ser pois das correntes, das ondas, do tempo en xeral, e hoxe estábamos dependendo dunhas roas. É así. Sí, digamos que o peor factor que va a ser o vento, pero hai un factor que asusta máis. Bueno, que lo comentaba. Os deportistas xa daba algún... comentábamos agora que era bastante grande. Nos vemos desde aquí un pouco longe, xa nos parecía grande, pero comentaron os rapaces agora que era enorme. Correcto. Chegaban ademais rapaces, víamos aí antes da publicidade, rapaces con cara un poquillo de susto, incluso creo que era Rei Loureiro, non? Sí. Tuvo que ir cos servicios de urgencias. Sí, a ver se non é nada, pero bueno. A ver se pon ben, falaremos despois con él, se todo vai ben. Sí. Seguro que sí. Esperemos que sí. Bueno, vamos coa segunda proba do día, salvamento con tubo de rescate, que era, primeira carreira. Correcto. Perdón. O programa. Se están aí os rapaces collendo a táboa. Pois eu o que sí, imagínome que van a empezar os junior. Eso sí que non o temos controlado, Gabri. Eu creo que eu aquí por as áreas temos o juvenil femenino. Pero como acaban de nadar, claro. A ver se podemos preguntarlle aos compañeiros para saberlo. Junior. Bueno, mira, dime un papá, bons días, están os rapaces a ver o campeonato, algún xa non quere competir domingo por culpa do golfiño, non, comentar a todos os rapaces e rapazas, o golfiño só veu hoxe, porque o fin de semana ten traballo na zona de Muros e na zona de Outes, entón só veu hoxe a mañán, xa non vai estar nin pola tarde, así que pode estar tranquilos que aparte o único que quere é xogar, o que pasa que ese é como o amigo pesado que temos todos, que ti non quere xogar, el sí está aí a darche, no fondo é teu amigo. Sí, pero no fondo é teu amigo, tes que aguantalo, aquí un pouco pasa un pouco coa robas, ¿no? Bueno, por certo, carreira contable así que vai haber series en todas as categorías. Pasan 8 deportes de final. Series eliminatorias, bueno, semifinais e finais, como queiran chamarlle, cando ahora sí que está pegando bastante máis o vento aquí nesta zona de Dumbría, que lle recomendamos sempre que non deixen de visitar un lugar maravilloso, sobre todo ca fervenza do Ézaro de atrás, con esa subida ciclista que se popularizou tamén estes últimos anos coa proba Gran Fondo, que pues debe estar España, non? Sí, tamén ca Volta a España. Fai uns anos tuvemos un que rematou aquí, a Volta a España. Aí nese muro. Creo que a última estaba bastante dura, Sí, unha subida que ten unhas pendentes de ata o 20 e pico % de desnivel, pero moito máis se pode coñecer nesta zona, nesta maravillosa zona de Galicia, na provincia da Coruña, concello de Dumbría, e aí vemos pois a socorristas, bueno, ambiente relaxado, ambiente tranquilo, e xa collendo as táboas, preparando as táboas. Vamos a ver tamén, Gabri, como funciona o tema do vento coas táboas, sobre todo na salida. Sí, moita estrategia, eu creo que os adestradores van tomar moito protagonismo, creo, nesta prova, van, bueno, decirlle aos seus deportistas, ollo por aquí sí, por aquí no, colócate desta forma, ao final son os que teñen experiencia, son os adestradores. Importante saber ler o mar, non? Claro, saber ler as condicións, moi importante, non é fácil, non é só chegar aquí e poñerse a nadar, senón que, bueno, pues como víamos que facía antes o adestrador do Sisca, David, que iba explicando aos deportistas exactamente un pouco o que tiñan que facer, non? Que facía aí moi ben, por exemplo, Álvaro Lavandeira na volta, que era pois acercarse un poquinho á parte esquerda para que as correntes xa o foran levando directamente a chegada. O que pasa que non contaba pois con ese elemento en forma de arroás Manoliño, que o temos por aí, e que, bueno, pois é un elemento máis a ter en conta hoxe. Aí vemos o equipo arbitral, e agora polo que estamos coitando vamos a dar o comenzo rapidamente a esta proba de tabla. Como decíamos, Gabri, antes, este deporte apaixonante tamén por estas cousas, porque en piscina evidentemente xa, bueno, é moito máis fácil todo, pero aquí depende sempre de condicións externas.
Sí, sobre todo, bueno, ostras, aí vai o Roci diante da outra vez foi un salto diante da marcación. Sí, no, pero como decías, sobre todo nesta tempada de praia, na piscina non tanto, ainda que temos, bueno, o material, non? Temos, bueno, aí pode variar e tal, pero sobre todo aquí na praia que temos aí o... Sí, dime, Rubén. No, digo, son juveniles, estou vendo, non? Penso que sí, vemos moi ben aquí, pero vamos a ver ahora si son as juveniles ou as junior, neste caso... No, a categoría junior. A categoría junior. Por ella, Paula. Sí, deixaron descansar un poquinho a categoría juvenil, así que xa podemos ir citando. Dalle, Gabri, que estabas falando. No, decía que aquí sobre todo na praia temos, bueno, moitas variables, como pode ser nas probas de area, a area, non? Tamén. Que se diferencia moito unha area dura dunha area fina, dun grano grosso, dun fino tamén. Sí. E da área mollada, área seca, eso ao final vai variar en varias praias e temos que ter un poquinho entrenado os dous terrenos que pode ser un pouco máis duro ou non tanto, non? Despois no mar temos as ondas, as correntes, o vento, o que non se, bueno, que tamén ten gran importancia, non se di moito, a temperatura da auga, claro. Moi importante que, bueno, recordo algúns campeonatos do que deportistas tuveron que abandonar, campeonato galego Laxe, non sei que ano foi, que o gran Alejandro Xarabón recordo que tuvo que abandonar por unha casi hipotermia. Casi literalmente, por eso tamén está moi fría a auga, se permite un ver. Ese é o problema que decíamos antes, non se pode deixar a táboa soa porque van a voar. Por certo, temos xa esta primeira serie de junior femenina, van a estar aí, van a competir Andrea Iris, dos Isca, súa compañera Gomil, tamén dos Isca Sara Padín, tamén do Club de Carballo Celia García, Boquete do Sada, Andrea Díaz do Arteixo, as súas compañeras Joana Fernández, Ariana García, Antía Pose, Laura Verdes, Polo CNS Arancha Santas, Polo Vila García, Xulia Alcalde, Irene García e Polo Arteixo Sara Fernández a guión. Por certo, dicíamos que había 135 sí, 135 socorristas de 9 clubs nun campeonato de moitísimo nivel, Gabri, que vamos a disfrutar este fin de semana aquí na canle de YouTube da Fesga. Por certo, anímense, vemos que nos está vendo bastante xente, escríbanos, coméntanos o que queiran, pregúntennos ou simplemente díganos dende onde nos están vendo. Seguro que non hai ningún lugar mellor que onde estamos ahora mismo nós, que estamos aquí nun alto, sí, a verdad que estamos... como nos graben despois nos vamos dar moita envexa, estamos aquí tranquiliños, resguardados, e empeza xa esta proba de rescate con tabla, Gabri. Cando arrancan esas deportistas de carreira con tabla, vemos deportistas xa que aproveitan a ir sin o neopreno, ainda que este agua un pouquiño fría, eu creo que é recomendable ir sin neopreno, eses hombros sufren moito, sobre todo indo tumbado, porque indo rodillas, bueno, tiramos un poquinho tamén dos dorsais, un músculo un poquinho máis grande, pero vemos que non moitas deportistas van sin neopreno. Van sin neopreno. O neopreno tamén, Gabri, un pouco máis complicado a respecto de que pode rebalar un pouquiño. Claro, exacto, ao contrario que nadando danos máis flotabilidade, temos máis temperatura corporal, en cambio na carreira con táboa podemos, eso, como decías, rebalar, claro, máis desgaste no músculo. Ir máis un pouco menos seguro. Vemos que, bueno, hoxe aquí co aire que fai vai ser difícil ver a moita xente de rodillas, porque é bastante complicado. Quizás algúns junior, algúns masculinos e tal, pero vai a ser tremendamente complicado. Por certo, David, teñen que pasar xa non estas bollas, primeira liña de bollas, senón que teñen que pasar tamén dúas bollas que están un poquinho máis atrás de cor negra. A primeira é do Sisca, Andrea Goimil. Sí. Facilísimo, non? Bueno, recorden que pasa 8, Andrea se mira para atrás máis que para adiante, facendo un pouco de contas. Hai que facer esta proba 2 veces, por lo tanto hai que guardar tamén forzas porque queda un día. Que pasou aí? Non me digas que teñen visita aí outra vez de tu amigo Manoliño. Sí.
Está Manoliño por aí. Están dicindo que sí, que hai visita. Hai visita. Está Manoliño por aí, que non se cansa. Dificultade nesa última bolla, pero logra pasar por deportista Vila García bastante ben. Eu creo que afrontan a parte máis difícil da prova, entre o vento que está de cara e bueno, esas corrientes seguro que irán tirar un pouquillo pola esquerda da cámara. Fíxate que ben está facendo Andrea xa, sí señor. Sí, moi ben, pero como se levanta ese vento, Sí, non debe ser nada fácil. Case hai que ir con gafas. Sí, non, pois non é broma. Agora tamén remonta a posición socorrista do Arteixo. Veñen tamén socorristas do Vila García, recorden, pasan 8. Neses dos grupiños prácticamente está a final. Ahora sí que se pon de rodillas outra deportista ali atrás e o Arroas polo medio. Espectacular. É tremendo este deporte. Mola moito, Gabri, porque mira, vai dando aí de cola a oitava deportista, vai dando aí Manoliño, vai dicindo veña, que se pon de rodillas ahora. Ponse de rodillas. Vai axudando. Moi valente esta deportista. Sí, veñen por hai rachas aquí, non, Gabi? Vemos a veces que se levantan unhas rachas dun minuto ou dous moi fortes de vento, outros momentos, pois... Era esa embarcación que se acerca un poquinho a última deportista, parece que xa pasou un poquinho, era por se... seguramente por se estaba en apuro, se pasaba Manoliño por el lado. Sí, bueno... Nada, eu creo que o Arroas o ximolote por aquí e vai a ser parte do campeonato, así que habrá que facerse. Bueno, aí vemos xa 3 socorristas, Sisca, Arteixo, Vila García, Güetiz, craca Güetiz. Sí, señor. Marcas de Tabua, a ver se ven esa ola, esa ondiña aí que van a coller. Vamos por ese shot. Sí, iba moi adiante. Muy ben, esa última posición, ollo de deportista Vila García. Sí. Complicacións, pero rectifican ben as dúas. Pois... non teñen peso por chegar porque recordamos que pasan 8 deportistas. 1, 2... Aí, a ver o número... Salvar Sisca Vila García. Entra ahora en cuarta posición a deportista, outro deportista de Salvar. Cuarta, parece que va a entrar unha deportista do Sisca. Quinta tamén do Sisca. 5, 6, 7... Sete Salvar, parece que vai cerrar a Deportivo de Salvar, pero ollo que ven de cerca, non pillou a onda a Deportista de Vila García, parece que a Deportivo de Salvar que acelera un poquillo ahora a carreira para clasificarse nesa final de carreira contaba Junior femenina. Xa entraron 8, estas deportistas xa non entran na final, en todo caso boa prova, pois todas moi... unha final bastante, unha semifinal bastante xusta, Gabri, non houve grandes diferencias. E bueno, temos xa varias das protagonistas desta categoría tamén marcando nesas primeiras posicións e vemos que teñen que chegar. Eu non sei se estou vendo os dorsais, Gabri, pintados en ningún lado. A nos viñanos ben tamén, en algún caso ver os dorsais, pero bueno. Sí, pero eu creo que están no man, que se están aí mirando. Amigo. De feito, ahora vemos aí o árbitro da dereita de todo da cámara. Vale. Que está aí repasando o número, pero é obligatorio, creo que ahora na galega non sei, pero na española sí que é obligatorio poñer na man. Na man? Sí. Na man polo menos, non? Sí, correcto. Despois hai deportistas que levan no brazo, incluso na perna. Pero bueno, para nós, depois contamos, vou dar aquí a segunda serie. Están preparadas xa Julia Grelo, Paula Ferradas, Carla Padín, Amaya Vidal, canta xente ten o Sisca, as 4 do Sisca, Marta Couceiro do Sada, Sara Fernández, Antía Francos, Fátima Lema, Uxía Regueira do Salvar, Irene Cabanas do CNS, Uxía Tubío tamén do CNS, e dúas do Vila García, Aroa Castro e Laura Touceda. Recorden, pasan 8. Arranca esta segunda serie de carreira contaba, dificultades aí para o deportista de esa prueba para subir a tabla, pero arriba. Que importante é a saída da Gabri aquí, Sí, unha boa saída, mira que fixeron as dúas por ser o Sisca máis a do Salvar e levan xa 2 tabos de ventaxa co resto. Sí, pero non, eso hai que mirar ver esa orillera que pode variar. E iso entrenase tamén, non? Claro, exactamente. Tamén é moi importante se hai, coloquialmente dito, un pozo de area, porque podes caer hacia baixo, bencha orillera, complícase un poquillo. Sempre recomendan un poquillo antes de eso, 30 segundillos antes de empezar a prova e probar a auga e probar esa saída, porque sí, de 5 minutos arriba, 5 minutos abaixo
podes variar as condicións. Sí, esta praia, bueno, a praia aí sin moitos cambios aí, sin moitas pozas, pero sí que hai outras praias, recordo sobre todo a de Orzán, non? Que ten aí esa entrada sempre que empezas a correr e de repente desapareces. Unha praia na que, por certo, disfrutaremos dos campeonatos absolutos e iso será a semana que ven. Aí sale o roce outra vez. Mi padriña querida. Aí ao final ten ganas de xogar esta mañá, Sí. Ten ganas de xogar. Ou se vai tomar a merenda. Sí, bueno, a ver, ahora a ver se cansa, a ver se aburre de que non lle fagan caso. En todo caso vemos aí unha, dúas, dos Isca, tres dos Isca, unha socorrista do Arteixo. E pues ven un grupiño máis onde tamén se van a xogar aí esa clasificación para a final de táboa junior femenina, recorden, deportistas dos anos 2007 e 2006. As do 2006 serán para ano que ven absolutas, como é tamén este ano Gabri. Que tal ese cambio de junior absoluto? Un cambio, bueno, non duro, pero eu creo que o primeiro ano e o segundo son un pouco de aprendizaxe. Primeiro e segundo, ti xa dís primeiro e segundo. Eu creo que sí, a xente di primeiro, pero eu non son tan optimista. O primeiro e segundo ano creo que son de adaptarse, de ser forte mentalmente, non abandonar o adestramento, porque ao final compites, entras con 17, 18 anos na categoría e compites con xente de hasta 30, non? Podemos decir. Sí, bueno, en algúns casos máis aínda, non? Sí, claro. Pero sí, é unha categoría complicada. Despois tamén se suman os estudios, non? Correcto. Época de estudos, universidades, ciclos, etcétera. E por eso tamén estas deportistas, bueno, que están ahora, decías antes, as de 2006 están este ano rematando o segundo bachillerato, todo o que é o proceso selectivo. Complicado manter o nivel aí, non? Sí, fixeron xa en teoría a vaga extraordinaria, o sea, a vaga ordinarias que foron para a semana extraordinaria. Para a semana xa. Desexamos toda a sorte do mundo a esos deportistas que vayan esa extraordinaria, pero bueno. Sí. De momento temos este fin de semana o Campeonato Galego Junior e Xuvenil, cando está acabando esta carreira con táboa Junior femenino, esta segunda serie na que temos aí en primeira posición a Maia Vidal, Paula Ferrán en segunda posición, terceira deportista do Salvar, cuarto, quinto, sexto, sétimo, octavo, noveno e décimo postos moi igualados, pode pasar calquera cousa desa última onda que se levanta aí tamén. Vamos a facer contas porque van entre Maia, unha, dúas, tres. Ahora cuarta deportista do Vila García, quinta tamén do Isca, sexta outra deportista do Salvar, séptima ven unha do Sada, socorrista do Sada, e aí vemos a chegada e o vemos tedes, e a oitava, despois desa socorrista do Gorro Azul, parte dereita do Sada, pois é a última que vai entrar aquí tamén do Arteixo. Bueno, Arteixo, Isca, Gabi, que meten aí un montón de deportistas, Si antes dominaba na proba de nadar sur na categoría juvenil o Vila García, nesta categoría junior penso que vai haber unha pelea interesante, con, por suposto, respeto a todo o resto de equipos entre os Isca e o Sada, por número e por nivel, as dúas cousas. O Salvar, perdón, sí, eso. O Sada que tamén ten deportistas moi fortes, pero eu creo que o Salvar xa En número, sí, cuidado, son moi superiores. Por certo, mándanos un mensaxe Jaime Agariños, Javicho, que nos di por visibilidade os dorsais deben ir nos dous brazos, e se usan neopreno claramente ten que ir nas mans. Pois iso queda aí. Menos manda un saúdo Josep Bas, meu amigo Josep, que nos está vendo desde Cataluña. Vamos a ver, Gabri, vou intentar ter as finais, a ver se podemos ternos aquí para ir comentándoas. Sí, mira, chega outra embarcación a axuda por se acaso. Sí. Unha segunda embarcación, non, para axudar. Sí. Vemos o socorrista do CNS que cerra esta segunda semifinal. Ahora iremos cos junior masculino, que
tamén hai dúas series, 14, 15, 29 socorristas. Aquí tamén hai moita tela que cortar, Gabri? Na primeira serie estou vendo a Iago Vicente, a Pedro Costa, Javi Mayo do CNS, Martín Viña do Salvar, Joel Río, Pablo Lema, Javi Hernández, Nico Blanco do Arteixo, Pablo Polanco do Sada, Pablo Nicolás Rodríguez do Sada, 3 Dumi, Asier Ramos, Hugo Loreiro, Mateo García e Hugo Martínez do Sisca, que Hugo, por certo, outro día tamén tivo resultados moi destacados en Noja, non? Sí, gañou o Ocean, terceiro na carreira con Tábua, se non me equivoco. Sí, moi bons resultados outro día. Pois, sí señor, Hugo Martínez, que tamén está a un nivel altísimo. En xeral, os deportistas do Sisca, en categoría juvenil como junior, recorden, pois aí están preparados xa. Pasan 8. Cando son as 11:24 da mañá, que rápido pasa o tempo aquí, Gabri. Que rápido pasa o tempo cando estamos entretidos, Sí, arrancan xa, non sei como foi esa saída. Saída, non podemos decir nada. Desas cosas non podemos decir nada, pero sí, foi unha saída rápida. Vamos a deixalo aí. Vamos a deixalo aí. Sí, sabemos que hai casi todos os deportistas masculinos, como decíamos antes. Pedro, non, Vila García, que está... O van sen neopreno ou levano pola... Baixado, sí. Baixado. Non sei ata que punto iso é cómodo, Gabri, para... Eu estaría por quitalo. Por quitalo, non? Pero claro, despois se hai unha surf é complicado volver a poñer mollado. Bueno, ao final cada deportista ten as súas manías e as súas costumbres. E sabemos aí a Manoliño acompañando os... Onde anda? Anda por outra vez? Anda pola a dereita do pelotón, sí. Mi madriña querida. Bueno, pois aquí dominando o socorrista do Sisca, recorden, pasan 8 e aquí vai a estar complexa a cousa, porque ven ustedes que hai prácticamente 14 que estaban en liza, están prácticamente todos nun puño. Por certo, non teñen por que pasar esa primeira bolla amarela á esquerda, o que teñen que pasar é esta que están pasando agora xusto. Sí, pódese cruzar esa liña de bollas. Distancia importante que está sacando o socorrista do ollo nesa primeira bolla, que ao final cando pasas en pelotón é tamén moita estrategia, pasar por fora, por dentro. Hai algúns deportistas que cerran para deixar pasar a outros do seu equipo. Ao final tamén hai estrategia de equipo, ainda que sea unha prova individual. É unha pena que non podamos ter o dron polo vento, porque aí sí que se ven, co dron sí que se ven cousiñas na bolla. Sí, cousiñas. Vamos a deixalo aí. Sobre todo, eu creo que máis que na carreira contaba no Nadal Surf. Tamén se ven cousas. Eu non sei que se podría ver se tuviéramos tamén unha cámara na embarcación, Ti dá ideas. Sí. Bueno, e veñen xa. Vemos que algún socorrista Hugo Martínez e creo que Pedro Costas están os dous de rodillas, mandando tamén ven un deportista do UMIA, creo que Hugo Loureiro, pode ser. Pois aí outro deportista tamén do Arteixo. Sí, vemos como xa se empezan a aclarar máis esas 8 primeiras posicións. Hai unha ruptura entre a primeira e o segundo grupo. No primeiro van 1, 2, 3, 4, xusto 8 son os que entrarían nesta final da categoría junior. Bueno, que técnica ten Hugo, sí. Que boa. Ben aí Hugo Iño aproveita esa onda, pero a ver se consigue alcanzar a Javier Hernández do Club Salvamento Arteixo, pero bueno, non importa nesta final, entran os dous, clasifican 8. Javi, Hugo, entra tamén os dous de Vila García. O Liño esa última onda. O Liño é unha semifinal, non rompe o material. Dumia, espera, creo que era Mateo, é Mateo. É Mateo, sí señor, gran proba de Mateo, tamén vai entrar na final, cuidado aí. Que Pedro deixa atrás o... No, era Iago. Ah, era Iago. Sí, Iago tamén entra. Outro socorrista do Arteixo, Pedro, e aquí creo que iban os 8, non? Con eu creo que Asier vai ser noveno. Correcto. Noveno. E vai revolcón para Hugo Dumia. Entra Pablo Grande, sempre dando todo. Pablo Nicolás do Laracha, Hugo Dumia. Esta serie, 3 deportistas, Sasa, Estrada, Salvar.
Sí, non... Carreira con táboa junior masculino. Non clasificaron a final estes deportistas, pero vimos que chegaron todos foron rápido, sí, bastante rápido esta serie. Isto foi rápido, amigo. Como será a final? Tivo moito que decir aí esa onda que cada vez vemos que está estando máis atrás, xa non é tan orillera. Pero bueno, sí que baixou un pouquiño ahora a temperatura. A temperatura non, digo, baixou un pouco o aire, por lo menos neste momento, cando temos xa preparados aí ven vostedes a segunda serie desta carreira con tabla. Anxo López do Sisca, o seu compañeiro Jaime Reino, Polumia, Abel, González, Martiño, Mosquera e Migui Sánchez, polo Sada, Sergio Castelo, Tomás Beira, polo Arteixo, outros 4, non sei onde saca tanta xente o Arteixo, mi madriña, madre mía, Daniel Canedo, Samu Hipólito, Arich Míguez, Rodrigo Rodríguez polo CNS, Óscar Montáns polo Vila García, Arturo Ande, Hugo González, e tamén polo CNS Francisco González Carballal. Recorden, pasan 8, 7 quedarán fora desta final. E vemos... Correcto, 8 que pasarán xunto con a outra serie a esa final que despois tenemos despois. Bueno, Miguel non puxo o gorro, espero que se acorde. Se non se aparecerá por aí José Ra espero que se acorde que ten que competir co gorro. Espero que se acorde porque non ten pinta de poñelo, pero eu creo que non o ten. Bueno, cousiña importante se non seguimos, pois sí, é unha das cuestións importantes. Gorro que ademais gorro de tela ten que estar atado na barbilla, non vale arriba, mala costumbre que temos algúns. Sí, sí. Hai que levar ese gorro de praia. E vemos, bueno, ahora sí que está mellorando un pouquiño, sai un pouquiño sol, a ver se se mantén esa temperatura. Sí, decían por la tarde que decían antes que iba a mellorar o tempo. A ver se é verdad, porque todo pode pasar aquí, A ver. Ao final esta costa topamos calquera cousa. Este é un lugar maravilloso, pero sempre impredecible no tocante ás condicións climatolóxicas. Esta costa de aquí a Fisterra que ademais tamén ten uns grados de agua un pouquiño baixos. Aquí, sí. Bueno, aquí se veñen os nosos amigos de Valencia, xa estarían todo o fin de semana protestando pola auga, non? Nosos amigos da zona do Levante, mandamos tamén un abrazo a todo o mundo, que sabemos que nos sigue tamén xente desde fora de Galicia, que iremos... e sempre se queixan da agua fría, pero non temos que facerlle aquí, Gabi, que lle pero facemos? nos, eles non virán aquí, pero nos iremos ali un mes que ven, non? A Castellón. Campeonato de España, todas categorías, 12 días... 12 días e 12 noches. Creo que polo que comentaban, de 30 grados por arriba. 30 grados por arriba, sí. A ver como está. Sí, complicado. Duras para nós, sobre todo, para nós, para xente do norte, sempre competir na praia en verán é difícil, pero bueno, igual, cando ven a xente do sur, por exemplo, algún ano que viñeron ao Orzán, condicións complicadas. Dixeron, pero esto que es? Pero esto que es, decíamos ano pasado, bueno. Pero si estamos en verán, non? Sí, pero esto que es? Bueno, pois vai, xa están preparadas xa esa liña, non sei que había algún problema, creo que gas bollas ou algo pasaba, pero xa todo listo e todo preparado. Cuidado ca saída, a ver, volven a dar a saída os compañeros do equipo arbitral, porque había aí pois alguén que se adiantou un pouquiño. Están pedindo os compañeiros. Temos aquí eu creo que igual tamén sale un pouco en directo, non? Temos o talqui para saber un pouco o que está pasando. Sí, a ver. E os compañeiros da lancha estaban comentando que agardara un pouquiño. Sí. Pero nada, isto xa arranca xa esta segunda serie. Xusto colleron unha onda aí. Entrada do deportista do Salvar, do deportista do Umia, que xa se pon de rodillas na táboa. Saída moi rápida. Recorden que pasan 8 este semifinal. Fíxate aí un do Sisca que non estamos vendo na cámara, que abriuse pola esquerda moitísimo. Sí, Anxo López. Sí, señor. Igual estaría por aí atrás David, porque outro deportista Jaime tamén vai un poquinho pola esquerda do pelotón. Sí.
estrategia, non, Rubén, como decíamos antes. Sí, vai un poquinho, bueno, seguindo un pouco as correntes. Xa está aí diante, Anxo xa está aí diante. Aquí vemos a deportistas que se poñen de rodillas, que volven a poñerse, tumbarse, volven a poñerse outra vez. E fíxate que técnica peculiar, ten aí o teu compañero do Sisca. Sí, pero bueno. Que vai brazos moi ben. Brazos moi ben e vai remando mirando para o lado. Sí. Poñen a cabeza aí. Eso hai que ter unha movilidade cuidado, sobre todo, Hai que algún xa nos dou un latigazo e... Sí, non, estaba bueno, é curioso. Non é fácil, o que está facendo, aí vemos a papás e mamás sempre sufridores, estando aquí collendo día de vacacións ou facendo o que poden para estar aquí cos seus fillos, coas súas fillas e toda a xente que non pode servir, que estades na casa. Esperemos que o disfrutedes ou na casa onde estedes. Se estades no traballo, tede cuidado, non poñades con moito volumen porque igual gritamos un pouco. Vos poden dar un toquiño aí. Por certo, estamos aquí con Queco. Temos un casco para Queco, porque temos que preguntarlle por Manoliño. Sí. Por o noso amigo Manoliño, o Arroás, que está sendo un dos protagonistas desta primeira xornada no Ézaro. Estaba pensando eu que menos mal que non viñemos aquí os Masters, porque entón sí que caen infartos aí hasta sabe Dios. Queco, como estás? Bueno, apurado, non? Explícanos un pouco. Bueno, un Arroás. Estaban preguntando rapaces na casa. Xa dixemos que o Arroás só estaba hoxe, que mañán e pasado vai ir á zona de Muros, e que vai aí a xogar á zona de Muros, que non vai haber ningún problema, pero está xoquetón, non? Sí, está un pouco pesadiño, non? Está un poquinho repugnante. A verdade que está xogando cos deportistas, sobre todo os que fan nado. Sí. Empúxaos, levaos hacia a superficie, levaos fora da agua. É impresionante, é a primeira vez que os vexo xogar así. Pero é bastante grande, ademais, non? É normal que estén por aquí así... Creo que este é típico de aquí, este Arroás. Ah, sí? Sí, ten casa aquí de Orán. Eu ter casa aquí. Conocen nos bares, na praia conocen todo o mundo. É como dicíamos antes, Gabi, o típico amigo pesado que ti non quere xogar, pero sí, está aí, está... O cuñado repugnante, bueno. Sí, cando entra aí xa o deportista Samuel Hipólito do Club Salmento Arteixo. En primeira posición, clasifican 8, recordamos. E hai 9, Gabri, hai un que vai quedar fora. Sí. Ese deportista de Sasa, a ver Sisca Arteixo, Sada, tamén entra un do Umia, o teu Vila García, e vai entrar Miguel do Umia e queda fora o segundo do Sada. Correcto. Bueno, complicada esta serie, aquí hai nivel. Sí, 7 deportistas que quedan fora desta final. 8 deportistas de dúas series que clasifican. Sí. Nesta segunda serie. Sí, señora. Carrera con Tagua Junior masculino. Ahora iremos cos juveniles. Estamos aquí falando con Queco, director deportivo técnico, sempre me equivoco, director técnico. Sí. O que monta ese Stinglaus, o que invitou a Arroás hoxe, dixo, vamos dar un pouco de espectáculo aquí en Ézaro. Despois vai comer con nós. Sí, nada, temos preparado unha Coca-Cola aí para él. Por certo, sabedes, solo vai estar hoxe, mañán e pasado non vai estar porque ten que ir a Muros e a outros que ten tamén traballo ali, sobre todo para os peques que preguntaban se mañán iba a estar, non vai estar, pode estar tranquilos. Tivestes que cambiar un poquinho a orde da competición, falastes un pouco aí dos delegados. Sí. Cambiamos para tabla e para rescate con tabla e nadar sur xa veremos cando facemos, non? Un pouco a idea. Estamos funcionando ahora, estamos probando a separalo da costa con unha embarcación que está ahora debe estar a 500-600 metros de distancia. Está seguindo a embarcación o golfiño e bueno, creo que nos pode funcionar ese sistema para poder despois disputar as probas de nado, para telos un poquinho alonxado dos deportistas. Sí, digamos que a barca está xogando con ela, está xogando ca barca e aburrindo. Exacto, distraendo con aburrindo. Bueno, en condicións razonables, non? Queco, aquí non é certo tendo en conta o vento. Contades con vento hoxe, con mañán, como contades un poquinho? Contamos que baixa o vento a partir de mediodía, hoxe xa vai ir a menos. Mañán creo que vamos ter unhas condicións moito mellores que as de hoxe. Vamos estar máis cómodos sin tanto vento. Bueno, pois vaya así sexa, imos a disfrutarlo aquí na canle de salvamento e socorrismo de Galicia, na Fesga. Sí, cando xa se están preparando a deportista xuril femenina nesta serie onde temos
Tres deportivos do Sisca, comezamos con Raquel Suárez, Arosa Sequeira, María Puga, Lidia Boi, María Cancelo e Noa Piñeiro, Club Acuático Umia, do Club Sapo, a gran Begoña Martínez, Lucía Añón, Gabriela Paulo do Club Sal, Sarai Fernández do Club Sasa e Cías Pasandín do Club Sarmento Alteixo, tamén con as compañeras Aldara Molinelli e Alba Viña, Alexia Carvajal do CNS A Estrada e tres deportistas do Solamente de García para rematar esta Serie 1, Mariña Cores, Noemí Espada e Catalina Aria. Bueno, pois tamén serie moi interesante esta, moito nivel tamén, Gabri. Xuvenil femeninas. A verdade é que este ano, bueno, xa anos non, pero este ano eu creo que especialmente hai un nivel impresionante en Galicia nestas dúas categorías, en juvenil e en junior, e non te sorprendas, xa o digo aquí agora, queda grabado, non me sorprendería nada que na selección galega que participe no comunidades autónomas a maioría sexan deportistas juveniles e junior. Sí, así pasou outros anos no que estábamos na selección galega. Bueno, o primeiro ano que fóramos eu, Javi Balsa, Alex Chacón, sí. Na masculina, sí. Refírome que absoluto solo estaba David Benposta. O resto junior e sí. na categoría absoluto femenina pasou algo parecido. Sí, pois este ano con nivel que hai aquí vámoslo poñer difícil os absolutos, para estar nesa selección, nese campeonato que por certo será a última da temporada en setembro, non sabemos todavía onde se vai a celebrar, sonan bastantes sitios, por nós, o vaya que fora en Galicia, non? Sí, son aquí, son a... O de Ceuta no pasado estuvo... Ceuta estuvo ben, exótico, non? Pero longe. Ceuta estuvo ben, unha experiencia... unha experiencia diferente. Sí. Deixémoslo aí, pero bueno... Pero moi longe, moi longe. Moi longe, ademais a área da praia... Sí. Orzán era unha maravilla comparada a Subera, pero bueno... Non era a mellor praia do mundo, pero bueno, un lugar maravilloso para visitar, sin duda. A piscina, das mellores piscinas de 25 metros nos que estive. Iso sí. Pois arranca xa esta primeira serie, recorden, estamos na categoría ahora mismo juvenil femenina, esta carrera con tabla de salvamento, campeonato galego de praia, juvenil junior, que pongo punto final nesta categoría esta temporada 2023-2024. Aquí recorden, aí vemos esa saída. Fíjate, sempre nos pregunta moita xente, Gabri, por que van dándolle os pés. Sí, claro, pregunta moita xente. Sí, é unha pregunta que cada un ten a súa teoría, pero creo que a máis lógica ao final é manter o equilibrio. O equilibrio e non tanto creo que é eu creo que é máis manter unha velocidade e non ir a tiróns. Ajá, claro, correcto. Non ter, porque claro, metes un brazo, metes outro, ao final vas a tiróns e a tabla vai ben, cando colle velocidade, manter esa velocidade. Manter esa velocidade de cruceiro, sí señor. Pois aí teñen vostedes as respostas de todo un campeón de Europa, por certo, todo un campeón de Europa junior, vaya selección ana pasada, vaya campeonato, fixeces aí, pasástelo mal. En Italia, no, en Italia non, en Polonia, en Italia foi hai 2 anos. Sí. Sí. Tremenda selección junior, a mágoa que a selección este ano non poida participar nese campeonato de Europa, a ver se participará en Australia. Esperamos que polo menos estea Andrea Goimil, desexamos tamén que poida haber algún deportista masculino, a ver se Iago, Vicente Vila García, a ver se Xoel tamén do Umia, que andaban por aí tamén nas ternas, pero é complicadísimo entrar na selección, só poden entrar 6. Bueno, pues sempre hai digamos decisións neste caso do seleccionador de se levar a 4 de piscina, a 5, a 2 de praia, a 1. Entonces, bueno, non é nada fácil o que hai, pero moita sorte a todos os que están aí, sobre todo principalmente a Andrea Goimil, que eu xa sí que creo que vai estar nesa selección final definitiva, a deportista do Sisca, vai estar nesa selección española. Xa vemos a volta aquí, sí, que se poñen moitos deportistas de rodilla, moitas deportistas de rodillas. Vemos... Si, depois de xuveniles que... Pego a primeira, non? Parece que xa son máis atrevidas que as junior, Pego coa licra vermella, creo que Lidia tamén aí no medio, non?
Lidia segunda, veñen a Modiño, veñen tamén as deportistas do Vila García xa controlando, contando a veces, non, sumando a ver si xa están 8 para tal. Correcto, é que non haxe sorpresas. Lidia relaxada, Lidia relaxada, pero bueno, que teñan cuidado porque veñen bastantes deportistas non moi lonxe, no, tanto que teñan cuidado. Begoña tamén moi relaxada, controlando estas últimas brazadas, esta última carreira da serie onde carreira contaba xuvenil femenina. Sí, pero eu estou vendo moi relaxada, por exemplo, a Lidia. Están vindo 5 ou 6 deportistas detrás que, home, van a estar aí xustas, pero ollo que teñan cuidado porque pasan 8 e aí veñen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deportistas. Sí. E bueno, ahora Begoña tamén se deixa levar, mirando xa, controlando. E aí, fíjate, Gabi, xa van a entrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a vez, prácticamente. Só vai quedar unha posición para ese grupo de deportistas que veñen detrás do Vila García, do Sisca. Tres deportistas do Vila García, un do Sisca. Sí, non, ao revés. Eu creo que vai entrar do Vila García, non? Sí, parece que sí. Vemos esta esa baixada. Hai que correr ahora, hai que correr, non? Hai que correr. Entra o Vila García, sí. Sí, pois... Fora as 3 deportistas do Sisca que veñen aí e tamén máis deportistas que veñen aí agora. Pois que nivel vai haber aquí tamén. Vaya serie esta, Sí. A medio gas, as principais protagonistas, eu creo que Lidia e Begoña nesta proba son as dúas medallistas, tigas medallistas en campeonatos de España. Teñen moito que dicir. Pero vamos a ver tamén o que nos din as deportistas da segunda serie cando vemos xa todas as chegadas. Agora sí que Manoliño marchou para lá para o fondo. Sí, parece, xa comentábamos antes, Keco, que, bueno, con esa embarcación que aparecera antes de apoio, que intentaban, bueno, marealo, desviar un pouco, marealo, xogar con el. Marear o pobre amigo, o noso pobre amigo Manoliño. Pois, bueno, aí vemos xa todas as socorristas chegaron e están preparadas xa da segunda serie. Estamos, recorden, na categoría juvenil femenina. Van a participar ahora Polo Sisca, Julia Varela, Sara Suárez, Sara Puñal, Uxía Pérez, Polo Umia, Zoila Cabarcos, Emma Cancelo, Martina Regueira, Polo Sapo, Candela Piñeiro, Polo Laracha, Iria Barreiro, Nerea Varela, Polo Sada, Jimena Iglesias, Polo Arteixo, Aroa Feas, Jimena Rodríguez, Cenecane Zas, Polo Vila García, Naira Valo, Carla Costa, Irene González e Polo Santa Comba, Uxía García Quintáns. Recorden, seguimos vendo series, esta é a segunda semifinal, pasan as 8 mellores para a final. Despois teremos tamén un relevo espectacular sempre, como é o relevo de tubo de rescate. Relevo tubo, relevo rescate contaba, creo que saímos esta mañán tamén. Temos unha mañán interesante, vamos un poquinho apurados de tempo, pero eu xe dixen na casa que tiña o día perdido, Gabriel, ti tamén, non? Sí. Moito, está o día perdido, non? Por ben, aí vemos a un dos árbitros, neste caso Moncho, controlado tamén. Sí que é certo que si teñen pintadas os dorsais nas mans, eu prácticamente non os vexo, No, é difícil. Prácticamente non os vexo. A ese respecto, Gabri, bueno, aquí Nuria vai a matarnos, non? Ahora mandarán un mensaxe. Pero é certo que en Valencia estableceron este ano, comentaron a xente dali, a Federación Valenciana estableceron o sistema de licras. Cada deportista ten unha licra e un número para toda a temporada e ten que levar obligatoriamente a competición, mesma cor e tal, bueno, todo iso. Eu non sei ata que punto iso, bueno, pues, evidentemente, lógicamente axuda moito os árbitros. Ao streaming, xa che digo eu que nos axudaría moitísimo, pero unha bestialidade, porque non é nada fácil identificar moitas veces os socorristas que a distancia na que estamos, coa cámara tamén, que está a mesma distancia que estamos nós. E bueno, unha cousa a falar, eu sei que tamén aquí se ten falado o tema da licra, despois, bueno, comprala, non ter o mismo número sempre, non, iso xa eso tamén houbera, non sei se te acordas, non sei se foi unha temporada sola ou dúas, pero nos campeonatos de España houbera os gorros cos números que se lle daba
a cada deportista na final, e tamén nos relevos levaba un deportista. Os gorros é máis complicado, porque aí tens que levar o gorro do club e tal, e ao final tens que identificar tamén os clubes de alguma maneira, non? Pero bueno, o dali crea unha cuestión seguramente a estudiar, a ver. Pero claro, evidentemente en Valencia, como digo outro, nunca teñen o problema de poñer ou non poñer neopreno, non? Claro, entonces bueno, pois evidentemente é unha cuestión máis. Por certo, estamos nun campeonato galego no que é a continuación do celebrado ano pasado. Estaba ahora Gabi aquí consultando os resultados. Un campeonato que o ano pasado gañaba Begoña Martínez nesta prova, non? En primeira posición, medalla de prata levaba Ariadna García do Salvar e Daniela Berti do Club Acuático Umia. Daniela, que decir sobre que pois en principio vai a vir, queremos que vai a vir, que teña intención de estar no campeonato galego. Non sabía, bueno, vai estar por aquí porque é unha rapaza que está afincada en Australia, como saben. En principio a idea era vir, pero tampouco sabemos moito máis dela. Si podía tamén ir a Castellón ou tal, coincidía un pouco peor porque, bueno, este ano tamén teña un campeonato do mundo en Australia, ela lógicamente vai a participar. Entonces, ademais hai que preparalo. Sí, tiña que conxugar un pouco tamén a visita que fan aquí a familia, que veña sempre a ver a familia aquí a Galicia, outra parte de España. Pero bueno, Daniela, que o ano pasado era juvenil aínda, claro, este ano é junior. Bueno, pois un campeonato galego, por certo, ano pasado que gañaba o Sisca. Sí, gañaba o Sisca, ¿no? Con 1049 puntos. Segunda posición o Salvar con 1037, moi axustada esa posición. 12 puntos. E terceiro Club Vila García con 808. Bueno, pois xa che digo que a cousa vai estar por aí este ano, Sí. Entre o Sisca, o Arteixo e o Vila García nesta categoría. En junior, bueno, evidentemente tense que dar moi mal ao Sisca e ao Salvar para que non teña unha pelea literalmente punto a punto. Sí, en juvenil gañara o Salvar con 485 e o junior gañara o Sisca con 620. Claro. Pois equipazo que tiñades aí os junior, O ano pasado os irmáns Mouro, Colferai, e este ano pois no Sisca, por suposto tedes un equipazo tamén de rapaces, pero as que tomaron un pouco ese testigo de equipo de éxitos en campeonato de España foron as rapazas, non? Foron as rapazas, un equipazo agora de subcampeonas en Elche. Sí, subcampeonas en Elche na tempada de piscina, e veremos a ver agora na praia, que tamén están bastante fortes, entrenando moi ben, pero bueno, fortes están todos a ser deportistas. En praia este ano, bueno, os campeonatos de Castellón que serán retransmitidos por suposto por a RFS, que poderán seguir todos sempre nesa plataforma que é rfsmedia.tv. Eu creo que se o ano pasado decíamos en Coruña, cansámonos de decir que era un campeonato moi aberto, sobre todo Junior Junior, este ano é abertísimo. Aí non é que haxa un favorito, hai moitos favoritos e moitas favoritas en moitas probas. Verémolo en 15 días, pero antes, recorden, teremos tamén os campeonatos absolutos na Praia do Orzán, unha praia que, por moi tranquila que este, sempre dá espectáculo para este deporte. Arranca xa esta segunda serie. Arranca esta segunda serie, carrera con tabla juvenil femenina. Bueno, competirán deportistas do Sisca, Julio Varela, Sara Suárez, Sara Puñal e Uxía Pérez, do Club Acuático Umia, Zoila Carbalcos, Emma Cancelo, Martínez Regueira, do Club Sapo, decíamos Candela Piñeiro, Ira Barreira e Nerea Varela, do Club Sal, do Club Salvento Sada, Jimena Iglesias, Aroa Feás, do Club Salvento Arteixo, cas súas compañeras Jimena Rodríguez e Necane Zas, Zaira Avalo, Carla Costa, Irene González, do Club Salvento Vila García e do Club Natación Santa Comba, Uxía García Quintans. Pois arranca esta segunda serie. Despois iremos coas categorías masculinas. Vemos xa moi en fila esta serie. Recorden, pasan 8 para a final que veremos nun anaquiño. Aquí nesta canle na que lle decimos unha vez máis, temos abertos os comentarios,
acompáñennos, coméntenos o que queiran, por suposto as preguntas que vostedes consideren oportunas. Se non as sabemos contestar, preguntamos ya que queran nosos compañeiros, por suposto, coméntenos o que queiran ou simplemente díganos onde nos están vendo. Temos aí os comentarios abertos. Está, non? Eu estou vendo aquí se está ou non, están abertos. Sí, correcto. Pois deixen facer unha proba, porque non sei se ia facelo. Fai, dalle, porque igual estamos dicindo desde unha hora que están abertos, non están. Estamos aquí facendo pargo, como di outro. Bueno, xa volvendo a segunda bolla. Están sendo probas moi rápidas, aproximadamente 3-4 minutos por serie. Al final vai ser todavía un pouquiño mellor aquí en Ézaro neste campeonato, que recorden, vai a ser de un día e medio, o que tamén quere decir, o que tamén indica a cantidade de deportistas que hai destas categorías: juvenil, junior, dos anos 2009, 8, 7, 6, tamén decíamos algún de 2010, e o que indica a boa saúde da que goza este deporte neste país, Galicia, no que temos que facer un campeonato juvenil e junior de día e medio, porque non dá para facer un día, Gabri. Non dá, porque xa decíamos antes 135 deportistas, se non me equivoco, gran número de participación. Non sei como estaba o ano pasado, pero andaría por aí. Eu creo que cada vez estamos en continuo crecemento, Pois sin duda, así o atestigan os números, as licencias, e aí veñen xa as primeiras 7 deportistas nese primeiro grupo, que penso que pechan a socorrista do Gumia. Entran 8, recorden. Vamos a ver quen se queda fora desa final. Chega, pues mira, con gafas, non? Primeira deportista, se non vexo mal, se non vexo moi mal, pero sí, con gafas a Iria, non? Iria do... Aí vai que se cae, deportista do Vila García, pero entra tamén. Sí, que van entrando. Este é a séptima. Esa ola que xa dá para algo. Foila entra e vai entrar tamén a deportista do Sapo. Creo que era Candela. Pois xa estarían dentro as 8 primeiras. Sí, entran esas 8 primeiras deportistas desta primeira serie da carreira con tabla juvenil feminina, que se clasifican para a final. Como decíamos, pasarán esa final onde o ano pasado gañou Begoña Martínez do Club Sapo. Ten papeletas este ano, para repetir. Este ano, segundo ano da categoría. Sí, entendo que ahora van a ir, Gabri, os junior masculino, seguindo un pouco a estela de antes. E por certo, temos unha noticia que darlles boa, bonita. Manoliño está ben, non se preocupe. Manoliño está tranquilo, descansando, botando a sexta, pero temos outra que en breves momentos imos poder disfrutar das imaxes do dron. Gabri, vamos a sacar o dron. Sí. Está Pablo preparado para sacar o dron. Leva toda a mañán esperando a sacar o dron. Vamos a ver aí. Moi ocioso. Esperemos que, bueno, sempre hai bastante dilema con isto. Esperemos que os árbitros non teñan conectado o streaming, que senón ainda pode haber algunhas... Bueno, outras cousas que comentaban xa en moitos campeonatos de España, a posibilidade de é unha idea de ter un árbitro aquí, e de utilizar un poquinho o tema para que a xente na casa saiba o tema do VAR, non? De poder ver imaxes, de poder comentar e tal. Sí. Bueno, é complicado, porque eu entendo que a partir disso deberían ter a posibilidade de ver a repetición de alguna cousa, non só ver, pois acaba de agarrar unha outra deportista. Pero bueno, como sempre, Garabi, eu son dos que digo que todo o que sexa para mellorar, sí, pois correcto, sí. Maravilla. Sí. Sería, bueno, unha opción por un lado que quitaría dudas aos árbitros, non? Sí. Quitaría, eu creo que dilemas entre eles, adestradores, porque lle poderían decir, escoita, que sabes, aquí está a proba, pero tamén poderíamos quitar aí o... A máxima. Sí, claro, exactamente. Sí, esas estrategias que a veces non son de todo legais. Bueno, non digas eso, digas, son daquela maneira, son daquela maneira.
que, a ver, a mí non me gusta nada, no, pero hai xente que son tamén un pouco atractivos do deporte, esa maxia, pero bueno, eu non vexo así. No, a ver, temos que dicir aos rapaces aquí que nos están vendo moitos, que como non están no cole, hai que facer as cousas ben e non facer nada que non se poida facer, non se pode agarrar ao rival, non se poden facer cousas. Primeiro, porque non gañas nada con iso, porque non é necesario facer iso, porque o mérito ten en facer as cousas e en facer o mellor posible tanto para ti como para o club. Segundo, porque non está ben. Despois sí que hai cousas que, como diste, rayan, bordean a legalidade, que bueno, claro. Aí en estas categorías ese vacío legal. Sí, ese vacío legal que utilizan os adestradores, que bueno, tamén un pouco a picaresca, non? A picaresca. Pero bueno, evidentemente aquí a este nivel, sobre todo nas finais, Gabri, calquer detalle, vamos a ver ahora, nas finais de tabla, que eu non creo que se decidan por máis dunha tabla de diferencia. No. Así. Vai a ser a vemos aí que xa nos chega un comentario, aí a caixiña do gran Manu Regueiro. Grande. Que estará con nós, verdad? Sí, mañana a tarde, creo, non, Manu? Estará con nós Manu Regueiro. Que nos pon aí, sacado o dron. Pois xa están aí preparando. Sacado o dron. Obedecemos ahora a Manu Regueiro. Sí, señor. A leira o paxaro, non? Sí, señor, hai que sacar o dron. Bueno, evidentemente para o dron as condicións de evento son fundamentais. Estes son os xuveniles masculinos. Esa primeira serie xa temos colocado na parrilla de salida a Kevin Payas e Noa Quintela, do cruzamento Socorrismo Carballo, Diego Rodríguez do Club Acuático Umia, Antón López do cruzamento acuático Pontevedra, Juan Martín Rodríguez do cruzamento acuático Laracha, do Salmento Sada, os dos compañeros Iago Calvete e Diego Pena, do Salvar Diego Balsa, Brai García e Xoan Méndez, Andrés Carballeda do Club de Natación Salmento Astrada, tamén do CNS Iker Gómez, que non sabemos se vai aí, que se tengo que retirar antes. Sí, non o vin. Ahora miraremos Brais Martínez e Xoel Castro do Club Salmento Vila García, Anxo Tovis tamén do Club Salmento Vila García e Joel García Lema do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Pois aí vemos xa esa carreira con táboa e un socorrista do Sapo debe ser Antón, non? Antón López. Dominio aí, técnica boísima de rodillas. Sí, Antón que o ano pasado quedaba na segunda posición, medalla de prata. A terceira conseguía Rodrigo Rodríguez. A primeira posición, a medalla de ouro, levaba Brais Pensado do cruzamento Socorrismo Carballo. Rodrigo é junior, non está nesta categoría, pero Brais, tanto Brais como Antón están aí. Sí. Brais non estou vendo, está aí nese... Digo, non estou vendo ahora. No, Brais está na seguinte serie. Está na seguinte, sino que outro Brais do CNS. Me parecía raro non ver a Brais nesas primeiras posicións. Un Brais Pensado que comentábamos antes, dominaba esta categoría nesa Summer Beach, nesa Copa de España que se celebrou a semana pasada na praia de Ris, en Noja, en Cantabria, gañando todas as probas que disputou e dando un aviso de cara ao Campeonato de España ao resto de deportistas juveniles de ollo, si queredes facer algo no Campeonato de España ides ter que gañarme. Sí, pero ahora está, por de momento, Antón López en cabeza de carreira. Vemos aí esa técnica de rodillas. Antón, ao igual que o irmán Anxo, moi vos. Grandes deportistas que nunca deixan nada. Son da Escola Ben Posta. Da Escola Ben Posta, sí señor. Sí. Gran adestrador deportista, membro da selección galega de momento ata o ano pasado. De momento, sí. Este ano vai ter máis complicado, vendo o nivel que hai aquí. Sí, pero bueno. Méritos propios. Pero, bueno, aí vemos... De momento, moita diferencia para Anxo López, que clasificará sen dúbida. Sí. Despois vemos aí detrás un pelotón, vamos a contar cando están. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 deportistas. Para 7 prazas. Pelotón, claro. Sí, ollo. Pois. Ollo esas 7 prazas. Van a estar caras, de momento parece Juan Martín que vai pasar en segunda posición, tamén o deportista do Club Salmento Sada,
Bueno, mira como colle esa onda aí. Sí. Gran técnica de Antón López. Bueno, tamén dando un aviso ao resto dos compañeros que van a serie seguinte, decir, ollo, virade que estou moi ben, Sí. Pasa aí Juan Martín en segunda posición. Ahora ven deportistas do Sada. E o que ahora vais a disputar 3, 4, 5, 6. Esta posición. Sí, séptimo do Sisca e oitavo creo que entrou o segundo do Vila García. Noveno Sisca. Difícil porque viña o Vila García ao lado con, non sei se era outro de Sisca ou outro do seu equipo, do Vila García. Sí. E cerran esta Serie 1 de carreira con táboa xuvenil masculino, o deportista do Salvar e o deportista do CNS. Sí, non está Roy, non o vin. Non o vin. Foi Roy, foi Roy o que marchou. Foi Roy, creo. Vale, sí. Non o vin. Está claro. Bueno, vamos a preguntar. Roy que, a ver se está na seguinte serie. Correcto. Está na seguinte serie, vamos a ver se vemos ali preparado ou ainda non recuperou. Esperemos que sí, seguro que sí, un home fuerte. Sí, home. Da escola de José Enrique Ramilo. José Enrique Ramilo, perdón. Ahora xa Don, que xa moi maior. Levou uns meneos aí por parte do Arroás. Sí. Que esperemos que non queden en nada. Sí, que parece que xa... Sí, xa marchou. Este xa non volve. Foi merendar. Xa non volve. Sí, nesta serie 2 xa temos aí preparados os deportistas xuveniles masculinos. Do Sisca temos a dos deportistas Álvaro Lavandeira e Brais Pensado, Roy Paz Bugallo do Club Acuático Umia, Iago Lagos do Club Salmento Acuático Pontevedra co seu compañeiro Fernando Sabarís, Luís Negreira do Club Salmento Acuático Laracha, Nuno Lorenzo e Miguel Salori do Club Sasa, Mario Chacón do Salvar, José García tamén do Salvar, Nicolás Baños, Xavier Casal e Roy Loureiro do Club Salmento A Estrada, Josh Cascón e Damián Laje do Club Salmento Vila García e Diego Mira do Club Natación Santa Comba. Xa temos aí na auga aos nosos deportistas que decíamos antes de 9 clubes diferentes de toda Galicia, 135 deportistas que de momento temos a 16 deles nesta serie 2 de carreira con táboa, salvamento xuvenil masculina, que xa se van acercando a esa primeira bolla. Vemos aí deportistas do Club Sisca, Club Salvar, Club Salvamento Sada adiantados. Recordamos que se pode cruzar esa liña de bollas. Teremos que ir ás bollas cor brancas e negras. Primeiro xiro que vai estar difícil dese pelotón. Deportistas que quedan á dereita da bolla terán que esperar. Vemos aí que xa hai dificultades que deixan o deportista do Club CNS Estrada perder varias posicións e segunda bolla xa, deportistas que collen por fora, e vemos xa a todos os deportistas tumbados. Nesta serie os xuveniles masculinos optan por ir tumbados. Recordábamos que a técnica de rodillas é un pouco máis inestable, un pouquiño máis inestable polo factor da corriente e tamén polo factor do vento, non? Porque podería dar lugar a caídas, pero vemos que xa un deportista do Club Salmento Arteixo opta por esa técnica de rodillas. Ollo que van estar moi axustada esta primeira serie de carreira con tabla de salvamento xuvenil masculino, segunda serie de tabla de salvamento xuvenil masculino, e vemos que nese primeiro pelotón hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 deportistas que van pasar a final. 8 deles. Vemos aí esa disputa
esa onda que xa comentaba non é tan orillera, esa técnica que ten Brais pensado, sentándose, collendo ola nesa primeira ola, que temos a 6 deportistas, 7 seguindo o deportista do Club Sal, 8, 9, 10, 3 deportistas que van coller esa ola, 2 ao final, Vila García, Salvamento, Arteixo, e vemos que entre un deles deportista do Arteixo pode ser o último clasificado e xa entran nesa final de carreira con táboa xuvenil masculino que recordamos gañaba Brais Pensado, que víamos nesta serie 2 o ano pasado. Segunda posición quedaba Antón López e terceira Rodrigo Rodríguez. Pasaremos ahora, vemos, a ver, cando nos digan a programación, a que pasaremos ahora. E xa vemos preparadas aí as rapazas na liña de saída. Rapazas junior feminina, e vemos que está aí xa a final junior feminina desta carreira con táboa, que xa están aí preparadas para ver quen é esta deportista junior. E xa temos aí imaxes do dron. Ahora sí. E arranca xusto, chegaches para esta final junior feminina, que xa vemos destacadas a dúas deportistas do Club Sisca. Final junior feminina que che comento ahora quen gañara o ano pasado. Pois estou seguro que andivo por aí. Final junior feminina que gañaba Celia Lima. Sí. Club Acuático Umia, segunda posición Amaya Vidal, que a temos aí en segunda posición por detrás de Paula Ferradas do Club Salvamento Sada, e terceira posición Aroa Suárez do Club Salvamento Oxada, que tamén é agora categoría absoluta. Fíxate como arranca deportista do Sisca, que ben se ve esta imaxe, a que velocidade van, Gabri. Sí, estas imaxes do dron que xa é outra cousa isto, sí, é outra cousa. É outra cousa isto. Pois temos aí hai bastante grupo aí, Sí. Vexo 1, 2, 3, 4, 5 do Sisca. Sí, hasta 15 deportistas que van aí diante. 3 do Sada, 2 do Vila García. Esta cousa, pois... Nesta serie que recordamos clasificaron 8 deportistas de cada semifinal, 16 deportistas nesta. Ui, fíxate aí. Cousas que non víamos antes. Fíxate aí, fíxate. Sí. O Giño Sarmáns. Por suposto non está permitido tocar, refírome a redirixir a táboa de ningunha compañeira, nin facer, nin empurrar, nin nada diso, pero aí todo o mundo pelea a posición, porque fíxate, é moi importante, parece, dirá, que máis dá entrar un poquinho máis aberto, no, para nada. Xa comentamos antes o tema da estrategia, e parece que lle está saindo ben a Paula Ferradas do Club Sisca, pero moi seguida de cerca por deportistas do Vila García, Arteixo e a compañera do Sisca. Sí, non sei se vai facer un pouco longo a Paula, Paula empezou moi forte, aguanta moitísimo. O niño que ve moi forte a deportista do Vila García. Sí, e tamén a do Salvar, pola parte de arriba, que está remontando, viámola con máis frecuencia que Paula neste caso, fíxate como se está acercando moito. E ainda queda moitísimo, queda prácticamente moita carreira. Sí, metade da parte esta de bollas, Sí, xa se pon en primeira posición por moi pouquiño, vemos esa deportista do Club Salvamento Arteixo. E o niño que se levanta aí un pouquiño vento. Sí, decíamos que... E incluso pode sentenciar toda esa última onda, Decíamos que a socorrista do Sisca empezou moi forte, mandando el primeiro, e eu creo que o está pagando ahora un pouco. Vamos a ver se aguanta o ritmo e o ataque da socorrista do Vila García e tamén, neste caso, da socorrista do Arteixo. Vamos a ver, porque isto vai se decidir. Sí, pues nesta onda, vamos a ver como... Pois colla moi ben a do Sisca. Moi ben, Paula, parece, vamos, deportista do Arteixo. E vai gañar Paula, Sisca, e vai gañar Paula. Sí, señor, bravo.
non pode máis que... Esta carreira con táboa juvenil feminina, junior feminina, perdón. Sisca, Arteixo, Vila García, e agora tamén entra Sisca cuarta, quinta, Arteixo sexta, Arteixo sétima e Vila García oitava. Tres clubes que copan as 8 primeiras, Primeiro socorrista do Salvar tamén agora. O que decíamos antes nesta categoría, Gabri, Sisca e Arteixo, co permiso, por suposto, do Vila García, pois, bueno, creo que van a dominar todo. Foi unha final moi interesante, porque decíamos ya antes, estas finais destes campeonatos nas probas de material vanse decidir pois por detalles, porque esta foi un detalle, foi o detalle de que Paula, que viña un pouquiño desfondada, soubo ler esa ola, soubo collela, soubo tamén sair rapidísimo. Ya vemos, mira, fala aí David con ela, está dicindo que moi ben. Bueno, es campeona galega, bravísimo. Vemos esa cara, cara de cansa, cara de que se fixo largo, porque Paula sempre fai o mesmo, non? E tamén na piscina, sempre arranca a tope. Da igual a prova que sexa, non? Arranca a tope, despois desfondar, morder os dedos ao final. Andrea que quedou quinta, non? Creo que sexta. Sí, se non me equivoco. E vemos pasando todas as deportistas unha a unha, tomando nota aos compañeros do equipo arbitral. Tamén por aí atrás David Orjeira, adestrador do Club Sisca. Sí, señor. Por certo, non sei se tiñamos posibilidade de Gabri ver os resultados. Si, al final os resultados... Sí, estaba mirando por aquí, pero xa temos preparados aí os rapaces junior masculino desta final. Pois non sei se temos tempo a ter esa opción. En todo caso vemos aí aos 16 socorristas da categoría junior. Non temos, non? Gabri, non temos os resultados. Imos a preguntarlle a ver se podemos ter alguna... Al final do Nadal Surf, que, bueno, podemos ir comentándose un poquinho despois. Porque isto arranca aquí, aí tamén... Carreira con táboa junior masculino. Moi ben entra o deportista Javi Hernández do cruzamento Arteixo. Que animalada. Buf, vaya final, Rubén. Vaya final. Aquí hai tralla. Aquí hai, fíxate os dous do Sisca que se acaban de molestar entre eles. Está vendo aí pelexa entre Brais e Anxo. Pois acaban de molestarse tamén un deportista do Arteixo. Salvar, sí, parece un deportista do Salvar. Tres deportistas do Salvar aí adiante. E por certo está xa fíxate que imaxe, cada táboa con 4 colores diferentes. Iso xa, como di outro, a gusto de cada consumidor, non? Xa se acabou a época de tablas de un color, de tablas... Cinco táboas craca aí diante. Sí, non queremos dar publicidade a nadie, pero... Bueno, podemos dala, pero costa cartos. Claro, exactamente. Costa cartos. Nos vendémonos. Home, costa cartos. Bueno, vemos xa destacado, decías, todo socorrista do Sisca. Javi Hernández en primeira posición. Fíxate como van nesta parte de atrás, como adianta o terceiro do Sisca, que hoy casi obliga a tirarse a Brais, a sentarse. Brais por fora. Brais por fora. Terá que volver atrás. Pois Brais queda fora das medallas. Vaya erro, querendo deixar a posición ao seu compañeiro. Mira que se montou aí, a Mele que se está montando aí. Qué momento neste campeonato galego, que pena para Brais Pensado. Sí, pena que tiña moitas papeletas para gañar. Recordamos que nesa Copa de Verán quedara en primeira posición nesta prova. Un erro manda todo a... Un erro que sentenciou a carreira. Pero bueno, xa vemos aí moi adiantado o deportista... A dous do Arteixo, non? Do deportista do Salvar, seguido en terceira posición de Anxo López, e outro deportista do Vila García. Dicimos que do Arteixo... E o Javi, esa boísima técnica de táboa de rodillas. Colle moitísima auga, un deportista que naceu para remar na táboa. Naceu con a táboa debaixo do brazo. Exactamente. Pois... Bueno, vai a estar aí... Ouro e prata van a marchar para Arteixo. Eu creo que ahora sí que está pegando un cambio de ritmo xa definitivo, Javi, que lle vai dar a vitória nesta categoría junior masculina. E vamos a ver a pelexa pola medalla de bronce
porque veñen dous deportistas, Sisca e Vila García. Aí vemos victoria, campeón galego. Bueno, Javi Hernández do cruzamento Arteixo. Ano 2006. Epa, que non entrou aínda, espérate, ahora sí. Sí, campeón galego, ahora xa si podremos dicilo. Sí. E su campeón galego, seu compañeiros do Arteixo e bronzo final para Anxo. Bronce para Anxo que lle deixaba Brais pensada a posición. Este era Pedro. Cuarta posición, deportista do... Era Pedro Costa. Pedro Costa. Quinto Sada. Sexto todo deportista Vila García. E vai, cuidado. Cuidadillo nesa carreira. Séptimo entraba... Parecía, era Martín Viña que caía aí. Séptimo creo que entraba o socorrista do Club Acuático Umia. Mateo tamén moi ben. Bueno, pois unha pena o de Brais, pero bueno, pudemos ver en directo o decir aquí Gabri non é todo tirar para diante. Aquí cometes un erro querendo facer outra cousa ben, que era o que estaba Brais. Sí, seguramente algo lle pasou a Samuel Hipólito, deportista sempre moi destacado nesta carreira con táboa. Sí, non é normal esa posición. No, 2006, se non me equivoco. Pois unha pena, decíamos o de Brais, pero vaya a que liou como decíamos, o fillo de África, vaya a que liou na bolla, desmontou prácticamente a final con ese erro, despois quixo enmendalo, pero non era Brais, non era Brais o deportista. Era Hugo Martínez. Hugo Martínez, estabas dicindo que era Brais. Eu dixen Brais porque era a súa táboa. por eso me foi mal. Recordamos aquí Andrés que era Hugo Martínez. Andrés, o noso querido Andrés. É Andrés. Si, Brais é juvenil. Sí, no, pero como meter en junior. Confundimos lo que era. Podría participar tranquilamente en junior. Perfectamente. Pero nada, eu como vi a táboa esa de Brais. Vante botar de Carballo, Sí, é verdad que sí. Vante botar do Sisca. Non pasa nada. É que eu coñezo así, además do Tudrón, polas tablas. Bueno, é habitual tamén que se deixen as tablas, non? Aquí os deportistas. Javi, por exemplo, tamén a característica a súa táboa, esa laranxa negra, a de Anxo, esa cor violeta. Bueno, ao final cada... Sí. Pasa nada. Hugo terá máis posibilidades de ter medallas no Ocean. Terceiro nesta Copa. Hugo tamén corre bastante, creo, non? Sí. Bueno, aquí sí que facedes todo ben. Corredes, nadades... Facemos un pouquiño... Non facemos nada perfecto, pero bueno. Pero tudo ben. Está ben iso, ben tampouco, un pouquiño de todo. Bueno, non hai queixa. Oiche, por certo, Andrés Fernández que está nos vendo, este é dos que está traballando, seguro. Sí, seguramente. Está aí. Un venres pola mañá, ás 12:21 da mañá. Sí, Andrés está pendente. E a nosa hora que nos está entrando aquí un pouquiño o sol na zona na que estamos. E pásanos por aquí adiante o gran Iago Vicente. Iago Vicente. Despois tens que coller o micro, hai que baixar por aí a falar con hai que baixar. Preguntarlle que tal a experiencia co Arroás. Sí, e ben desde abaixo, podemos preguntar se vemos a Arroio ou a Lavandeira, por aí. Lavandeira está contento. Non sei se quererán falar moito do tema. Lavandeira está contento co Arroás, sí. Bueno, este é a final... Igual hai que censurar algunhas palabras. Sí, esta é a final... Junior femenina, non? Juvenil. Juvenil, sí. Juvenil femenina. Decías antes, Begoña gran favorita. Lidia Boi tamén anda por aí. Begoña que gañara o ano pasado este campeonato galego. Sí, deportista do Sapo. Pero bueno, aquí tamén vemos un número moi elevado de socorristas do Vila García. 1, 2, 3. Estou vendo. Tamén 2 do Laracha. Tamén representación do Sisca. Bueno, aí faltan deportistas, Sí. Temos 7 ou 8. Faltan bastantes máis. Cando estamos vendo que está mellorando moito o día aquí en Ézaro, nesta praia de Ézaro. Pois
veamos o que decías ti antes, Gabri, algunhas deportistas que teñen o traxe neopreno posto ata a metade. Falábamos antes un poquinho de que iso podía ter certa incomodidade. Sí. Pero bueno, aí vemos xa. Xa vemos menos deportistas tamén. O tempo mellorou. Podemos comentar un poquinho eso. Xa saiu unha raioliña de sol por aí. Sí, mellorou moitísimo. E bueno, agradeces un pouquiño xa polo tema a auga está fría, queremos salir da auga e polo menos que non teñamos ainda máis frío. Sí, señor. Pero bueno, está a punto de arrancar esta final juvenil feminina. Carreira con tabo onde se decidirá campeona galega, medalla de ouro, prata e bronce, que se entregarán ao final desta xornada de mañán, verdad, Rubén? Sí, tenemos a entrega previsto para, creo que 2 menos cuarto. Bueno, vai andar a cousa aí. Sí. Vai andar a cousa aí, pero xa arranca esta final da categoría juvenil femenina. Recorden, deportistas do ano 2009-2008 aquí neste campeonato arranca galego. xa Begoña Martínez do Club Sapo por ese tabla lado esquerdo, esa tabla laranxa. Sí. Tamén eu creo que no medio a deportista do Umia, non estou vendo ben agora, pero bueno, un pouco previsto, en este caso, Gabri, o que xa sabíamos, Begoña vai facer toda a proba de rodillas, seguramente. Bueno, nas bollas habitualmente, ¿no? Sí que se tumba. Normalmente tómase, pero mira, xa se tombou para ir xa encamiñando ese paso de bolla. Recordamos que se poden cruzar esas bollas de nado. Esas bollas son invisibles nesta proba. E fíxate sempre que onde comeza a haber diferencias, Gabri, a partir desa primeira bolla, non? Desa primeira bolla é onde xa comeza sempre a haber distancias. Vemos que Begoña está empezando a marcar un ritmo durísimo. Sigue a unha deportista do Sisca e por detrás veñen deportistas do Arteixo e do Umia. Sí, final que vai estar moi disputada, esas 3 medallas. Sí, levan unha lixeira ventaxa a Begoña, que eu supoño que ahora pronto se poñerá de rodillas. Sí, esa última parte que comentábamos en a serie de semifinais, que ahora, bueno, está máis aceptable esa volta, pero pola mañá máis cedo. Sí. Parece que hai moitas horas, pero fai unha hora diso. Sí. Fai unha hora diso. Epa, aí que quedamos un ratiños en imaxes. Ahora levántanse tanto deportista do Salvar como a do Umia pelexando por unha medalla. Volve as imaxes de dron. Volven as imaxes de dron para ver ese grupo que ven por detrás, pelexando tamén polos puntos. Recorden que aquí, aparte de medallas, hai unha pelexa na clasificación, 2 puntos para ver quen é o mellor club, tanto juvenil como junior, e o club conxunto, o que ven remontando nesa terceira posición, Lidia. Non sei se lle vai a dar para quedar segunda. Begoña sigue mandando moi forte nesa primeira posición a deportista do Sapo. Ainda queda un trozo longo. Eu creo que a segunda é Raquel, non? Sí. Gabri, vante botar de Carballo, verdad? Sí, a verdad. Vante botar de Carballo. Sí, pero pues esa última onda. Sí, Raquel, sí. ¿Non? Sara Puñal, Pereiro, Olliño, esa última final, remontada. Non sei quen gañou, se Sara ou Begoña. Gañou Sara. A ver se nos poñen a foto, Finis. Sí, gañou Sara. Terceira, Lidia. A repetición, veremos. Gañou Sara. Sí. Segunda Begoña, terceira Lidia, Olliño. Olliño esta final. Bueno. Xa decíamos que esa onda podería dar de todo. Pois escoita, Gabri, que aquí houbo sorpresa, Bueno, sí, evidentemente Sara Puñal non é ninguna sorpresa. No, sabíamos que podía estar aí arriba, como Lidia, Begoña, que eran as 3 podrían estar no podium. Sí, pero bueno, tiñan que loitar entre elas, Aguantou moitísimo. Acabou moi ben. Pois Begoña, igual Gabri, puido tamén
pesarlle un pouquiño levar o peso da carreira desde o principio. Sí, o peso da carreira. Vemos como se abrazan as tres, Sara, Begoña e Lidia. Sí. Esa deportividade que sempre comentamos no noso deporte, o deporte que además de salvar vidas, fomenta unha deportividade entre compañeiros que non a temos en outros sitios, non hai outros sitios. Non a temos en todos os sitios. E non vamos a decir nomes, que xa nos van a botar de aquí. Hermoso este deporte. Bueno, pues xa confirmado, gañou Sara, Sí, señor, bravísimo. Decíamos antes, Gabri, ti que te viches tamén nunha destas moitas veces, levar a veces o peso da proba. Sí, complicado. Complicado, tens que tirar un poquinho máis. Neste caso Sara viña sempre por detrás, viña sempre un pouco a Estela. Tivo a súa oportunidade ao final, acabou mellor. Sí, ao final ese rebufo ou a deportivista que che vai adiante pode te levar. Ahora sí que vemos a Brais ahí. Este sí que é Brais, este sí que é Brais. Sí, Camil Batagua, que non me maten Carballo, por favor. No. Vas ter que vir para Caldas este fin de semana, que non sei se vas a entrar en Carballo. Bueno, final juvenil masculina, a última final desta proba que nos quedaba por ver. Bueno, falábamos dos principais favoritos. Ahora tenemos que chamarlle outra salida así destas, non? Así un pouco daquela maneira. Ahora tenemos que chamarlle Hugo a Brais, non? Para completar a xogada. Pero sale fuertísimo Brais, pensado Alberti do Club Sisca. Pero oiño, xa decíamos antes, levar o peso da proba o deportista Mario Chacón do Club Salmento Arteixo, que xa lle colle aí a Estela o rebufo. E dous do Sada, literalmente chocando aí tres, non? Sí, Álvaro Lavandeira polo lado dereito. Sí, Álvaro vai colocado un pouco. Sí, pero Giño entre Brais e Mario Chacón, que van a aproveitar duelo. O rebufo un do outro. Que duelo. Brais ten. Que duelo vai haber aí, ahora sí que todos recuperan posición, despois desa saída espectacular. Ollo que Brais ten a papeleta de ir polo lado de dentro, abrir o camiño. Álvaro Lavandeira. Tamén aparece na xogada Antón, Sí, Antón López, que vai por dentro. Bueno. Esa primeira bolla van a pasar de todo. Ahora cerran. Que apurar, cerran os deportistas. Cerran a Lavandeira, como víamos, y pero ollo Antón pasa. Entran todos en dificultades. Pero bueno, aí pasaron cousas. De feito, a Lavandeira Antón saliu ben, deixaron fora o deportista do Club Sasa. Sí. E o Giño ese paso de bollas no que está liderando Brais Pensado. Que listo Antón, que ben acaba de facer Antón. Sí. Acaba de coller a terceira posición. Xa decíamos, escola ben posta. Sí, a ver quen lle quita esa posición ahora Antón, Sí, correcto. Que ben acaba de facer. Cando despois se poña de rodillas. Sí. Ese deportista é Juan Martín. Juanma, quinto, non? Cuarto. Sí. Ao lado de Álvaro Lavandeira, dos deportistas recopilamos dos pequenos da categoría. Fíjate o nivelazo que hai aquí. Pensado, Chacón, López, Alvar, Juan Martín e Lavandeira, as 5 primeiras posicións. Xa temos os resultados por aí, non? Ahora sí que empezamos de los resultados. Perfecto, xa nos din os compañeros que temos os resultados, só nos faltarían as finais. Sí, pero eso é moi difícil, non? Están diciendo que eco desde tal que eso é máis difícil. En todo caso, vamos a ver ese duelo. Sí, ese duelo entre, decíamos, Brais Pensado e Mario Chacón, o que vai liderando Brais Pensado. Gabri, pero Giño, ollo con Antón, que ven por la parte de arriba. Que ven pillando esa onda, eso que se chama runner. Olliño, Antón. Bueno, Antón. Olliño. ¿Cómo está acabando, Antón? ¿Cómo está acabando? Antón López. Vaya forza que ten o deportista pontevedrés. Que final, Antón. Olliño, seguido por Brais. Olliño esa carreira. Gaña Brais. Que final. Gaña Brais, deportista que ademais de gañar na Copa Atagua, gañado o sprint e virse reflexado nesta impresionante saída da auga. Segundo Antón López, terceiro Chacón, cuarto Lavandeira. Impresionante. Quinto Nuno Lorenzo. Sí, el sexto Juanma Lorenzo Colinas, sexto Juan Martín Rodríguez da Fuente. Escoita porque ollo o que acabo de facer Antón, moitísimo mérito. Está enfadado, estaba vendo desde aquí en directo, dixo tiro a tábua enfadado, pero bueno, ten que estar
Entendemos eso, a todos nos pasa, pero ten que estar contento porque fixe unha final espectacular. Viña de atrás, viña de séptimo octavo na primeira bolla. Este é un campeonato galego. Sí, Olliño. Xa che digo que estos 3 ou 4 van estar perfectamente na final do Campeonato de España. Sí, seguramente, sen dúbida. Tanto Chacón como Pensado como Antón López polo menos van estar nesa final. Aí puido máis un poquinho tamén o corpo a velocidade de Brais, non? Aí eu creo que Antón saiu un pelín antes da táboa. Pode ser un case nada, un punto que se vai aproveitar Brais. A veces tamén é moi difícil calcular, non? Cando hai que baixar da tabla, porque estás cos nervios, centro de pulsación, vendo que estás xogando ouro. E eu creo que aí sí que Antón pecou de sair un poquinho, mira, aí a Brais, cansado, Sí. Bueno, pero primeira medalla de ouro, Brais tamén, que, bueno, cambiou o corpo moitísimo este ano, medrou un montón. Sí, altísimo está Anxo, bravo. O sea, Antón López igual, Mario Chacón. La bandeira, que hai moito nivel. Olliño. Aquí hai moita tralla. Nuno Lorenzo, que segue os pasos dos seus irmáns. Sí, señor. Juan Martín Rodríguez do Club Sal. Aquí hai moita tralla. Hai canteira. Podemos dicir que hai canteira. Hai canteira. Como decía antes, hai futuro, pero tamén hai moito presente, xa. Sí, señor. Se vemos esta... Quería comentar antes que vemos xa esa baixada da marea, a liña de entrada a auga xa é máis larga, máis carreira a pé para entrar que na auga, na proba, nesa final que disputarán agora de nadar surf. Agora sí que vai a nadar surf, non? Sí. Vamos alá. E veremos que un dos factores que poderá determinar como ahora a carreira con táboa vai ser a carreira. Sí, entra protagonista a carreira. Agora sí que hai que correr uns metros. Carreira baixou bastante, No, dinos o presidente do club que é en Vivides. Vai paseando por aí cara ao bar, no, está ben aquí. Predicando co exemplo, sí. Está ben. Véxame ver aquí a serie de nadar surf junior femenina, porque entendo que é a que é, non? Sí, correcto. Vale, pois van a nadar agora sí desta categoría que antes non puideron nadar porque tiñamos un invitado sorpresa. Están preparadas xa Sara Fernández do Salvar, Irene García e Xulia Alcaldo Vila García, Uxía Tubío do CNS, polo Sisca, Sara Padín, Andrea Goemir, Andrea Iris, polo Sada, Marta Couceiro, polo Arteixo, Antía Posa, Ariana García, Joana Fernández, Andrea Díaz, Sara Fernández, Antía Francos, Fátima Lema, Celia Boquete, polo Sada, tamén polo Sisca, que mete a 6 persoas aquí. 6 deportistas estarán tamén Julia Grelo, Paula Ferradas, Carla Padín, polo CNS, Irene Cabanas e polo Vila García, Aroa Castro, Laura Touceda. Saída nula. Saída nula nesta final junior feminina. Pois iso sí que non é o máis normal, non? Non é o máis normal. Bueno, saudábanos aí a presidenta da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, Núria Rodríguez, que está vendo este streaming seguramente dende a oficina, non? Pois a ver, que veña por aquí no momento e falamos tamén un ratiño. Ahora si arranca. Quen quedou fora? Esa carreira, non víamos quen quedara fora. Deportista parece do Club Sasa. E as deportistas que xa entran e vemos que xa están facendo delfín, saída larga, que nesta praia do Ézaro, que sempre, cando está en marea baixa, deixanos unhas saídas moi largas, que para facer unha nadar surf, ás veces, tens que ser corredor, case. Sí, aquí, bueno, pois víamoslo antes, non? Gañou a final de táboa correndo, despois de toda unha proba de tantos metros, gañou na correndo. Si vemos aí xa esa imaxe do dron de a primeira deportista destacada do Club Salvamento Vila García, seguida por 3 deportistas do Club Sisca e 2 máis do
Vila García e Dorteixo seguramente non o poñerán fácil entre elas. Sí. Estamos nunha final do campeonato galego. Pois final na que teñen, recorden que pasar as 9 bollas, esa liña, a primeira liña de bollas, e volver, ahora sí que volve un poquinho o aire, Gabri, estamos vendo aí, fíxate, a primeira deportista do Vila García, especialistas nestas probas, grandes protagonistas tamén destas probas as vilagarcianas. Grandes nadadoras que xa case chegan a primeira bolla. Fíxate o aire, fíxate, sí. Poden velo vostedes perfectamente na casa. A corrente o aire non é nada fácil. Na casa, ou na oficina. Ou no, bueno, eu xa. Sí, Andrés desde logo, que sí. Fíxate aí na bolla, pasa de todo nesa primeira bolla. Sí, olliño que pasou algo aí. Sí. Non sei que lle pasou a segunda deportista. Andrea Goimil, que facía aí unha pequena pausa. Sí. Non sei que lle pasaba. Está pasando algo, Pasou algo aí, sí. Ou está esperando, ou está agardando. Creo que estaba agardando a alguén para seguir a súa estela. Ou iso, ou ten algún problema. Porque sí que está disminuindo a frecuencia de brazada. Sí, pero xa vemos aí a deportista Vila García doblando a última bolla. Sí. Bolla que lle poderá dar o ouro, se mantén esa posición, seguida pola deportista tamén do Club Vila García. Recordamos final directa, aquí ouro, prata e bronce. Final junior feminina. E aparte, final directa. Gabri, moitos puntos en xogo, Moitos puntos en xogo para, decíamos, esa clasificación xeral que gañaba o ano pasado o Club Sisca, salvar a segunda posición a Vila García en terceiro lugar. Bueno, leva ventaxa, eu creo que unha ventaxa moi grande. Podemos ver nos desde aquí da ventana que se levanta un pouquiño mar, Rubén? Sí, Olliño, Olliño que poden cambiar as condicións. Sí, non vai a ser un cambio excesivo aquí. No. Aquí a condición máis pero bueno, xa vemos aí unha odiña que pode dar xogo. Sí. Ahora non sei que pasou aí, pero o Arroaz outra vez. O Arroaz métese na carreira. Ai, que pena. Bueno, pois deportista do Club Sisca, Paula Ferradás, que suba a embarcación. Sí, non? É Paula. Sí. Bueno, ai, ten gana de xocar, Manoliño. Que pena, deportistas que poderían estar nunha medalla galega. Que pesadiño tamén, que pesadiño Manoliño. Lástima, estábamos indo moi ben. Sí. Sí, eu creo. Pero bueno, sigue en cabeza. Paula iba cuarta ou quinta, non? Neste caso, creo. Sí, sigue en cabeza a deportista Vila García moi destacada. Olliño donde empeza a facer os delfín xa, Rubén. E olla pelea pola medalla de prata, abertísima. Olliño que a deportista que mellor faga esta carreira esa onda, que igual non foron capaces de collela. Sí, a verdad que saiu moi rápida de García, pero bueno, victoria clarísima, medalla de ouro. Victoria clarísima para... E a ver a medalla de prata agora, porque vai a ser doblete para Vila García. E o bronce cae a dosada, vai a ser para o Arteixo. Bueno, pois aí, como di outras probas... Sí, gañadora desta final junior feminina, Laura Touceda, Club Salvamento Vila García, campeona galega, junior feminina. Dominando en principio final. Dominando de principio a final. Estamos aquí con... Temos con nós aquí o... Siguen chegando as deportistas desta final. Sí, e vemos que hai unha deportista ali que estaba xogando tamén co Arroaz, que sí que está terminando moitísimo o campeonato.
non sabemos que está pasando ali atrás. Dalle o arroz si está xogando está xogando ca deportista. Sí. Dalle mentras se queres a final masculina. Veña Álvaro que se acerca ali. E mentras imos con Nadal Surf Juvenil masculina. Temos a Junior masculina, sí. Nadal Sur, Junior masculina, final directa, coñecerás o campeón galego entre Iago Vicente e Pedro Costa do Cruzamento Vila García, Javier Madio do CNS Estrada, Martiño Mosquera e Abel González do Club Acuático Omia, Hugo Martínez do Cruzamento Socorrismo Carballo, Tomás Beira, Sergio Castelo do Cruzamento Sada, Martín Miña, Aritz Míguez, Samuel Hipólito, Nicolás Blanco, Daniel Canedo, Pablo Lema, Rodrigo Rodríguez dos Club Salvamento Arteixo, Pablo Nicolás Rodríguez do Club Salvamento Acuático Laracha, Pablo Polanco do Club Salvamento Sada, Anxo López do Club Salvamento Socorrismo Carballo, Mateo García, Hugo Loureiro e Asier Ramos do Club Acuático Omia, Arturo Ande, Hugo González do Cruzamento Vila García e Óscar Montáns Ibáñez do Club Natación e Salvamento A Estrada. Saen auténticamente a tope, a verse agora pois o invitado de luxo que temos non fai das súas e non molesta, porque sí que é certo que está terminando Gabri, non sei se iso, bueno, non sei, evidentemente aquí estamos falando un pouco por falar, pero bueno, se pode haber algún tipo de reclamación ou non, no caso sobre todo de Paula, é difícil porque tampouco son condicións que tampouco é como, bueno, pois unha onda tiroume, bueno, pois o Arroas quixo xogar comigo e asusteime, claro, sí, que de feito aí chegan as... Sí, non estamos vendo na cámara, pero chegan 4 deportistas do Xisca da marcación. Pero cos arroaces que hai en Carballo, parece mentira. Xa, razo temos, pero bueno. Bueno, pois unha pena para o club de Carballo, non puderon rematar a proba. 4 deportistas, vemos xa moi destacado por ese nadar. Iago, non? Iago, no. Pedro, Iago en primeira posición e parece Pedro en segunda posición. Distancias e despois os demais. Despois os demais, e vemos que se están acercando moito aí. Xa sube un deportista, porque creo que anda por aí Manoliño outra vez. Non. Creo que volve a andar por aí, sí, no medio. Páranse aí no medio. Ai, que pena, está aí no medio, está aí no medio. Que pena. Para esta final junior masculina. Seguimos dicindo na casa, non se preocupen, non fai absolutamente nada máis que dar a lata. Sí, correcto. Animal, pero dá moito a lata porque se pon aí a xogar, a levantalos, é moi pesado. De feito pasa agora pola liña de boias. Sí. E tírase unha persona da embarcación. Un deportista era, non? Veremos aquí. No, era unha persona da embarcación. Ah, sí? Sí. Sin gorro nin nada. Entón, mira, parecía que o quere desviar. Sí. Que está sendo pesadísimo. Sí. Bueno, estamos seguramente escoitan acaso Walkie, estamos lo tendo agora un poquinho con nós para tamén saber un poquinho que está pasando en directo, sobre todo co animal. Ven vostedes aí, ven vostedes na parte esquerda da pantalla, mentras sigue xa a proba, destacadísimos os do Vila García. Seguimos tendo moito vento. Sí, tira de pés aí. Tira de pés, xogando con a parte esquerda da pantalla. Creo que Alberto, non? É Sequeiro, non? Sequeiro tamén ten gana de xogar. Sí. Bueno, vemos xa decíamos na parte dereita da pantalla, moi destacados os dous socorristas do Vila García, metendo pés tamén. E vamos a ver a pelexa pola terceira posición, porque veñen dous deportistas do Xisca. Quero entender que un deles seguramente é, ahora sí que vamos a decir ben, Hugo. Coñécelos, Gabri? Sí. Pola forma de nadar, seguramente. Ou se non o estás coñecendo, quere decir que non estás indo a entrenar moito. Sí, ao lado dereito Anxo López. Anxo Hugo, non? Sí, ollo que se vai disputar esa terceira praza. Van a pelear o bronce, mira, fíxate. Moi destacado Iago Vicente, nadando moi ben, ca súa mítica técnica. Sí, levantándose moitísimo, non? Moitísima envergadura e cada vez máis alto, vale? Sí, este sigue medrando, bueno, que nivel. Sí, moi ben, esos últimos delfíns, ollo que cada vez
empezan a facer os Delfín máis atrás. Que distancia sacou, bravo. Gañador. Bravo. Podemos decirlo ahora. Campeón galego, Iago Vicente, Donadá Surf. Prata para o seu compañeiro Pedro Costa. E vais a decidir neste sprint a última. Anxo, non? Terceira posición, Anxo López. Sí. Terceira posición. Anxo López do Sisca. E cuarto, Hugo do Sisca tamén. Ahora chega o primeiro. Quinto parece Aritz, sí. No cruzamento Arteixo. Sí, fíxate que distancia sacou Iago, Sí. Que proba fixo desde o principio hasta o final, marcando un ritmo brutal. Ahora chegan tamén socorristas do Sada, Arteixo, tamén o primeiro do Umia, o segundo do Umia, ahora máis do Vila García. Martiño ahora entra, Martín Viña tamén. Moito nivel nesta proba. Moito nivel nesta proba, Gabri. Sí. Olliño que varios destes deportistas van a estar na final de España, seguramente. Sí. Hombre, deportistas como Iago, Pedro. Iago, Pedro seguro. Hugo, Anxo. Sí. Iago, Pedro segurísimo. Bueno, pois aí chegaron todos ahora, todos os deportistas. Mateo comentando a xogada, seguro, a xogada do Arroás, non? De mi madriña, a min tocoume, a min deume a turra ali. Bueno, pois é un elemento máis co que hai que contar hoxe. Tomei un café con ele e marchei. Sí, señor, bueno, aí están tomando xa, confirmando as primeiras posicións. Aí se saúdan tamén Pedro e Anxo. E Gabriel, creo que é o momento de que baixes abaixo e lle preguntes que pasou, que sensación ten os rapaces co Arroás. Eu creo que sí. Anda por aí abaixo o noso compañeiro Rafa coa cámara. Eu creo que vai haber ahora bueno, descanso non vai haber, pero un par de minutiños. Cambio de proba. Sí, nos que si queredes, Menchu, imos a publicidade un par de minutos. Vai baixar Gabri Colferai e vamos a saber de primeira man como está portando o Arroás que nos visita hoxe. Así que non se vayan porque nos queda todavía a carreira o rescate con táboa, tamén a entrega e a entrega de medallas. Así que seguimos en Ézaro, seguimos en Dumbría. Ata agora. Ata agora.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar, senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Bueno, estamos aquí de volta, xa a pé de praia, con Iago Vicente, Don Iago Vicente, que acaba de ser campeón galego do Nadal Surf. ¿Qué tal biches esta prueba, Iago? La vi muy bien, la verdad que antes de empezar estamos todos un poco asustados por lo del Delfín Manolín, pero al final yo no me lo encontré en ningún momento, aunque sí que se lo encontraron atrás y pues dijeron que al final es una experiencia, o sea que no hay que tenerles miedo, sino que está muy bien nadar con ellos al final, o sea no te hacen nada. Sí, unha experiencia, bueno, un pouquiño de medo para algúns deportistas, como víamos que algún incluso os levantaba, non sei se tuveche oportunidade de falar con algún. Sí, con Álvaro Lavandeira, el juvenil que quedó segundo, iba muy empatado con Anxo Touris de mi club y el Delfín le dio desde abajo y lo llegó a levantar. Y la verdad que no pasó con nadie más, creo, que le llegase a levantar tanto. Y la verdad que yo creo que fue mala suerte también, que te pase eso, porque además pudiendo haber quedado primero también, porque llegaron muy empatados los dos. Sí, víamos a Álvaro Lavandeira que se lle levantaban as pernas completamente, e víamos agora nesta última serie tamén problemas, tamén na final junior femenina, que
4 deportistas do Sisca subían a embarcación, tuvo que vir unha embarcación de apoio tamén, e bueno, deixando o factor Manoliño de lado, contento co resultado. Sí, la verdad bastante satisfecho y a ver ahora qué tal el resto del campeonato. Seguro que ben, Iago. Parabéns e moita sorte. Grande Gabri Colferai, pois estaba entrevistando ao flamante campeón galego de pois a proba nadar surf. Decíanos, bueno, que decíamos antes na casa, está tranquilas e tranquilos que o Delfín Manolín non fai nada máis que ser un pouco pesado. Quere xogar, hoxe ten aquí a un montón de compañeros e compañeiras, e, bueno, evidentemente un elemento máis que temos neste campeonato galego. Por certo, ahora imos a disfrutar da proba salvamento con tubo de rescate, proba na que participan 4 deportistas, un afogado, o segundo deportista ten que rescatalo con aletas, víamos aí preparar a varios socorristas as aletas, tamén os tubos, e despois veremos a 2 socorristas máis na liña de chegada cerca da orilla para sacar afora a ese afogado, a esa afogada, cando xa volve Gabri Colferai desa primeira entrevista con Iago Vicente. Vexo que aquí vamos a ter a categoría, van ir as 2 modalidades masculinas e femininas xuntas nesta categoría juvenil. Gabri, non sei se tes o micro subido. Sí, caleo teu, sí, non? Sí, no. Espera agora, a ver. Sí, agora sí, non? Ou este? Un poquinho. Agora, era este. Tiña todo menos o que era. Bueno, estamos aí xa coa proba de salvamento con tubo de rescate. Decíamoslo, tranquilizaba tamén a todo o mundo na casa Gabri, Iago Vicente, comentando que, bueno, eso del Delfín Manolín é unha experiencia, non? Unha experiencia espectacular. Por certo, temos xa preparadas pois esos 10 clubs, categorías, van mezclados, non? Estamos vendo desde aquí, Gabri. Sí, creo que van mezclados, vemos deportistas masculinos e deportistas femininas. Pois vai a estar na categoría, nas 2 categorías, o Sisca, Vila García, Umia, Laracha, Arteixo, Sada e a Estrada en masculino, e os demais clubs que dixemos nas 2 categorías, a excepción do Umia, que vai estar na categoría juvenil femenina. Final directa, tamén primeiro relevo que vemos neste campeonato, nesta xornada aquí, neste venres 28 de xuño. Gabriel, é un día bonito sempre, Gabriel, 28 de xuño, final de mes, empeza o verán, a xente hoxe pois é día de cobro, fin de semana, ben bo tempo. Bueno, día de cobro, fin de semana, día de cobro, fin de semana, salvamento, socorrismo, cale da fesga, bueno, está feito. Está feito. Sí. Por certo, esta proba, comentei na hora, vamos a comentarlle un poquinho, vamos a ir tamén comentando un poquinho máis. Son 4 deportistas, 4 socorristas, Gabri. Primeiro ten que nadar. Sí, correcto. O segundo ten que poñer as aletas onde queira. Evidentemente todo o mundo entra na agua con elas. Eu non recordo ver a ninguén poñelas fora e ir marcha atrás. Aletas de fibra nesta categoría. Estou vendo ali algunhas aletas italianas. De feito, creo que alguén do Sisca, estou vendo aquí en directo, desde aquí. Ten que ir a por el co floppy, coas aletas, chegar a bolla, pasar pola parte de atrás, clicarlle o floppy ao primeiro socorrista e volver tirando del. Nada fácil. No, sobre todo... Ti tocaba chesta moitas veces, non me parece? Sí, a de nadar con aletas, non? Ainda sí que tocaba algunhas veces. Sí, pero non, eu creo que son as partes máis difíciles, tanto o do nadador como o do rescatador. O nadador, por ter que nadar a topa esta primeira bolla, e despois volver a pés. E volver a que pés, está moi, claro. Que nunca se di, pero sí. Volver a pés é moi duro. Sí. Bueno, o rescatador ir e ter que volver con peso. Tamén, neste caso, bueno, hoxe as condicións non son demasiado tremendas. Xa arranca esta final, recorden, están os clubs femenino e masculino pois disputando esta proba, este primeiro relevo.
Imos ver tamén, Gabri, se podemos ir tendo durante o día algunhas clasificacións profesionais tamén para ir comentando, para ir vendo un pouquiño pois esos resultados. Creo que temos xa algún resultado tamén colgado na página web da FESGA. Sí, temos xa os resultados do Nadal Surf Juvenil. Dalle. A ver se nos cargan aquí a página. Non vai moi ben aquí o internet, non vai moi ben o internet. Bueno, todos os problemas sexan eses, vemos xa esa primeira parte. Recorden, este primeiro socorrista dos 4 teñen que nadar ata a bolla, teñen que chegar, teñen que tocar a bolla, porque ali hai un árbitro mirando tamén nesas embarcacións, comprobando que pois cumpran o recollido no reglamento a este respecto. Non descartamos unha nova visita de Manoliño por aí, pero bueno, creo que ahora xa a maioría dos deportistas polo que fomos coitando, fomos vendo ahora xa están familiarizados con el. A quen lle toque que lle dé a turra, decimos moito na nosa terra, non? Dar a turra, pois tense que fastidiar e o resto, pois, como Iago Vicente, libran, non? Sí. Iago Vicente que tamén apoia a Manolito. Bueno, a ver, claro. Sí, bueno. Xa teño aquí, Rubén, se queres comentar. Bueno, chega aí xa o primeiro. Do Sisca, non? O primeiro, sí. Álvaro Lavandeira. Do Sisca que parece que se equivocou de bolla. Pero equivocouse, sí, equivocouse de bolla. Sí, porque non poden sair, non están na bolla. E sae primeiro o CNS, non? Mentras. Sí, o CNS Estrada con esas aletas italianas. Bueno, pero equivocouse por 2 bollas, Sí. Ahora sí que sae o Sisca, equivocouse en 2 bollas, mi madriña. Bueno, saen agora tamén máis clubs, o Arteixo. Dalle, tiñes os resultados aí? Sí, teño aquí o resultado do Xano de Nadal Surf Juvenil feminino. Esta final directa, que en primeira posición é campeona galega Naira Avalo do cruzamento Vila García. En segunda posición Begoña Martínez do cruzamento acuático Pontevedra. En terceira posición a medalla de bronce Irene González do cruzamento Vila García. A ver que temos por aquí tamén o Nadal Surf Juvenil masculino, donde o campeón galego foi o gran Anxo Touris do cruzamento Vila García. En segunda posición medalla de prata Álvaro Lavandeira do cruzamento Socorrismo Carballo. Terceira posición para Mario Chacón Álvarez, medalla de bronce para o deportista do Club Salvamento Arteixo. Moito nivel aí, nesas medallas que logo Touris, veremos. Lavandeira, Chacón, xa son deportistas, imagínate se estos son vos que se coñecen polo apellido. Sí, non fai falta que digamos nin o nome, tamén bravísimo por esa ouro, ese bronce para o Vila García, que está dominando as probas de nado e vai a seguir dominando seguramente neste campeonato. Por certo, está chegando xa primeiro socorrista, que creo que son os 2 CNS. CNS Estrada, sí. Sí, teñen por relevo, evidentemente. Tamén nesa categoría juvenil masculina non participan en femenina. Andrés, Sique, Roy, teñen uns relevistas. Sí, teñen bo equipo. E tamén lle deu unha oportunidade aí o Sisca, non? Con esa equivocación de bolla que non solemos ver moitas veces, non é o habitual. É bastante raro. Pero bueno, xa arranca se fixo un cambio rapidísimo, non? Sí, os deportistas do Vila García, do Vila García, do CNS Estrada. Fixeron un cliqueo moi rápido. Saen tamén... Non sei se son os do... Eu ia decir Vila García, creo, Sí. Hai... Ten moito que remontar o Sisca, Outro relevazo tamén, pero sai o Sisca, Salo, Sasa... Falamos de categoría masculina. Fíxate o que decías ti, Gabriel, importancia de darlle os pés, aí todos veñen de espalda os moi importante afogados. Quitarlle un pouquiño de peso ao rescatador. Sí, e fíxate o Sisca na parte da pantalla veñe un equipo femenino, non? Non? Pode ser? Sí, ese é o equipo femenino. Veñen pouco cruzadas, eu creo que elas sí que son as primeiras femeninas. E xa todo o mundo volvendo. E agora imos a ver a última parte deste relevo. Logo seguimos comentando os resultados que, lembren, poden velos na página web da FESGA, fesga.es, en apartado de resultados competicións, pinchan aí e depois hai outro de competición, resultados en directo. Comentar tamén que agora mesmo hai unhas pequenas rachas de vento, bueno, pequenas, non estamos ali para viviras, pero vemos unhas rachas de vento, como poden ver nas súas pantallas, por eso non dispoñemos de dron agora mesmo. A ver se o poderemos
ver as súas imaxes. Vai pola tarde, que mellora un poquinho o tempo. Pola tarde. Por certo, Gabri, fíxate, esta parte decíamos, 2 socorristas teñen ahora que tiran ao principio un pouquiño do primeiro do nadador, e depois teñen que coller ao rescatado, ao que vai co floppy, pero teñen que correr moitos metros. Van ter un papel moi importante. Crucial. As rescatadoras de area. Fíxate, os CNS que ven o fai, tiran xa un montón do rescatado, moi ben. A falta desa carreira pola area, quedarían en primeira posición, seguidos polo Vila García, que tamén chega a ese rescatador da área. Moi ben, Responsabilidade de outros 2 integrantes do equipo para chegar á meta. Fíxate que non é fácil, que pesa moito. É moito. obvio que hai que facer aí unha subida. Sí. Como está costando. Está costando ese campións galegos, agarre. Olliño esa pequena subida. Campión galegos, CNS Estrada. Vila García, segundos o Club Natación Salvento Vila García. Vaya remontado, Sisca, que creo que van a acabar terceiros. Sí, Olliño. Creo que van a acabar terceiros. Que remontada do Sisca. Aí o vemos agora. E cuartos, masculino vai estar entre Osada e Arteixo, non? Pero literalmente metro a metro. Estas son as campeonas femeninas Vila García. Rapazas do Vila García, campeonas galegas femeninas. Sisca segundas ahora, estamos lo vendo. Segunda, Club Salvamento de Socorrismo Carballo. Están chegando os últimos 2 relevos. Bueno, moi ben, moi ben. Vemos por aí outra vez a Manoliño. Que xa se botou aí. Manoliño volve. Alberto a nadar con él, a xogar con él, distraelo dos nosos deportistas. Manoliño pesadiño, vamos a chamarlle. Alberto que se está subindo en riba del. Isto é un espectáculo, isto é un meme. Bueno, como nos vexan os de Greenpeace facer isto, vai mi madriña querida. Que de feito estuveron outro día en Compostela. Sí. Bueno, bromas aparte, isto sigue. Agora, estes son as socorristas do Arteixo. Fíxate como costa isto, que son moitos metros, Ahora as do Umia tamén chegan. Subindo, cerrando esta final de relevo tubo. As deportistas do Club Acuático Umia, deportistas de Cabres de Reis. Mira como costa, Sí. Aí vemos, Sequeiros, aí o temos. A imaxe de Sequeiros xogando co Arroas. Diálogo marino, aí está. Bueno, aí o temos, aí vemos, pois Manoliño e Sequeiros. Esta imaxe para a posteridade. Manoliño e Sequeiros. Que nos iba a decir hoxe que vamos ter aí pois un visitante especial. Vexan que non pasa nada, que o único que quere é xogar, pero sí que é certo que están molestando a algúns deportistas porque ten moitísimas ganas de xogar. Alberto subido nele como se fora un atado, Alberto, noutra vida tuvo que traballar así nun chollo destes de... Eu sei que Alberto é biólogo marino, pero non sei se estuvo iba a decir, de xogador como te fis, pero bueno. Bueno, ahora volve. E aí está, pois esta é a imaxe do campeonato, señores e señores. Os protagonistas, o Arras que se quere subir. Manoliño quere máis. Quere subir. Manoliño quere máis. Quere subir, pero eu creo que Álvaro non lle vai deixar. Isto é espectacular. Bueno, pois en todo caso recapitulando, mentras seguimos vendo aí a ese Arroas, pois campións galegos, o CNS, medalla moi merecida, subcampións, Sí, está. Subcampións creo recordar o Vila García, bronce para o Sisca e en rapazas gañaba o Club Salvamento Vila García en esta categoría xuvenil. Vimos ver ahora tamén en unha serie única o Salvamento con tubo de rescate da categoría junior femenina e junior masculina. Final directa, 9 clubs. Vai estar o Sisca tanto en categoría masculina como femenina, o Vila García tamén en masculina e femenina, o CNS tamén en masculina e femenina, o Umia só en masculina, e o Arteixo en masculina e feminina. Preparado xa para esta proba, Gabri, despois quedaríanos para esta mañá pois o rescate con táboa.
Vemos aí a deliberación de Verónica. Deliberación ou bronca? Ou bronca. Ou bronca, non. Bueno, la bandeira vai ir quente a comer hoxe, entre non sei se foi descalificación. Pois creo que algo pasou aí, porque sí. Aí vai tamén bastante a xogar un poquinho. Ao final vamos ter que nos comentar, Rubén. A ver, ao final, bueno... Se podemos retransmitir desde a marcación, mellor. O meu rapaz non está vendo que está na gardería, entonces non vai ver ese espectáculo dantesco. Bueno, pero paso yo despois. Sí, no. Paso yo un WhatsApp. Nada, o bo de YouTube é que isto queda grabado e xa que todo o mundo pode darlle para atrás, pode tal, pode ver como chamamos a Hugo Brais, esas cousas todas que nos perdoades porque, bueno, facemos isto con moito cariño. E facémolo con moito amor e a verdade que o estamos pasando moi ben pois por todo isto que nos está dando este campeonato aquí en Dumbría, Concello de Dumbría, aquí no Fervenza do Ézaro. No Ézaro, a Fervenza do Ézaro que é bueno, ten a súa fama porque é o único río que desemboca no mar nunha fervenza en España. Sí, é o único. Correcto. En España que desemboca nunha fervenza. Sí, está aí. Sí. Basanta uniuse a xogar con Delfín, un pouco arroás. Bueno, por lo menos vai noter aí un pouquiño entretido. Recorden este a final directa, aí o vemos. Entretendo a Manoliño para que non se poña pesadiño. Bueno, pues, a verdade é que é unha maravilla, estes animais cariñosos, tranquilos. Para que vexan, claro, nas vosas casas que non pasa nada. Fíxate, no, todo o contrario, se este que quere xogar. Claro, fíxate. Aí vai. Fíxate, o que quere xogar aí. Sí, señor. Bueno, imaxe do campeonato. Sí, no, sin duda. Todo momento. Sí. Sigue baixando a marea, Rubén? Sí. Coidadiño os rescatadores da area, que igual algún equipo cambia a súa táctica porque sí, porque a cousa está complicada, hai que correr un montón de metros baixo moitísima marea dende a mañá. Tamén despois para o rescate con tabla vai a estar tamén interesante. Vamos a ver esta final que está preparada, non sei se agardan algún cambio de bolla ou ainda están deliberando aí os árbitros mentre vemos pois esa imaxe do campeonato, non? Sin duda a imaxe do campeonato. O estrador do Club Natación Santa Comba que se une a xogar con ese Arroás, protagonista do campeonato, como dicíamos. Sí. Pois, a todo momento vamos a ver tamén, despois preguntamos a ver que pasa un pouquiño con algunhas series, non? Bueno, creo que eu entendo que nada, sobre todo coa serie de Álvaro, tamén coa serie de neste caso de Paula. Pouca cousa se pode facer porque, bueno, entendo que son casuísticas que ocorren e lóxicamente non se vai a repetir unha serie por iso, pero bueno, tanto Alberto como Javier López Basante teñen a comida gañada, eh? Sí. Teñen a sí. E incluso postre. Sí. Bueno, xa se preparan aí estes deportistas. Sí, agora creo que coñeceremos agora os campións e campeoas galegas. A proba de relevo rescate con tubo. Tubo de rescate, despois quedará ainda o rescate con tabla e as medallas. Iremos descansar un pouquiño, comer un pouquiño e a tarde volveremos ás 3:30 con máis salvamento e socorrismo aquí desde Ézaro. Isto arranca. Arranca ese relevo, rescate con tubo. Hai que correr bastante, Saen moi fortes todos os competidores, todos con neopreno, excepto unha. Entendo que era Iago Vicente, non? O primeiro, esa envergadura, esa forma de tirarse. Sí, pois vai a dar unha moi boa posta. O socorrista do Vila García tamén moi ben o Sisca, a súa dereita, categoría masculina. Seguramente o segundo relevista do Vila García que sexa Pedro Costa, non? Pedro con aletas, sí? Sí. Pode ser, Veremoslo agora. Non estou vendo desde aquí, non vexo ben, pero pode ser, sí.
sí, pode ser. Veremos agora que esos deportistas xa están a metade de camiño, case chegando ás bollas. En cámara advirtolles que na casa vese menos distancia. Sí, no, é unha distancia razonable, son, bueno, neste caso Iago tardar 2 minutos e medio 3. Se Iago tarda 2 minutos e medio 3, pois son mínimo 200 metros son mínimo. 200, aí xa a tocar bolla. Aí vemos. Sale Vila García tamén, o Sisca. Están preparados tamén o resto de clubs preparados. Ahora tamén Arteixo e... Adiante esa posta de aletas, moi importante tamén. Rapidísima do deportista do Vila García, que sigue facendo delfíns casaletas. No, está poñendo. Sí, tío problemas con aleta. Xa empezan a dar agora si xa empezan a dar os dous deportistas adiantados. Si non é fácil poñer as aletas aí na auga, non, Gabri? Non é nada fácil porque entre as corrientes tens que ter as dúas aletas agarradas sempre. Non as podes soltar en un momento, senón despois alo van. Perdiche unha aleta algunha vez? No, eu non, pero hai xente que sí. Sei dun irmán Mouro que sí. Pero en serio, que perdeu unha? Sí, unha aleta de fibra, sí, en razo, nun adestramento. E non mataron na casa? Non sei, eu creo que tengo que pagar outra sen. Bueno, mandamos un saúdo, Sí, un saúdo a Irmán Mouro, estarán... Onde están? Están traballando. Están traballando, xa en razo? Sí, eles están Malarés. Bueno, máis tranquilo, máis tranquila. Mandamos un saúdo. Espero que non nos estén vendo, porque esa é señal de que están traballando ben e atendendo o que teñen que atender. Xa terán tempo a ver este vídeo hoxe a noite, mañán pasado. Isto queda, lembren na canle de YouTube da Fesga. Está chegando xa o Vila García. Fíxate, pasan por atrás. Fíxate esa imaxe, ten que colgarlle o floppy. O Sisca vai pelear, o Sisca vai pelear. Tamén está por aí o Umia, o Salvar. Si, tarda un pouquiño o Sisca, o Sisca. Tarda un pouquiño. Tarda bastante. Pois esos segundos vanlle costar moito. A volta decide todo, tamén sae o Salvar. Si, Umia e Salvar, si. Umia e Salvar peleando polo bronce. Bueno, leva un pouquiño fora as aletas. Aí vemos mellor esta imaxe. Menos distancia da que nos parecía. Xa temos, volve a ver a imaxe do dron. Menos distancia da que nos parecía. E ollo que xa vai collendo o Club Sisca ao cruzamento Vila García. Veremos agora tema de orientación. Que imaxe bonita, Facer menos metros. E vemos aí a Hugo Martínez. Sí, remontando Sisca. Hugo Martínez, Pedro Costa. Remontando Sisca. Duelo Vila García, Carballo. Bueno, esto van a decidir remontando Sisca. Van a decidir os dous últimos, Exactamente, deportistas da área, rescatadores da área que xa comezan a facer señais. Que bo relevo de Hugo, que bo relevo. Estamos, é moi importante a orientación, como decía antes, facer cantos menos metros posibles. Sí, ahora teñen que levantar a cabeza moito para ver os compañeros, onde están. É máis ou menos, Rubén, eu vexo sobre 70 metros de carreira, Sí, non 70 igual non, pero sí. Sí, moitísimo, moi longo, moi difícil esta proba para os últimos dous socorristas. Quería ver quen ven en terceira posición, a ver se podemos ver agora. Aí vemos, van a coller ao mesmo tempo Vila García e Sisca. Sí. Ollo, collen aí o... Collen un pouco antes o Sisca. O Sisca, Pedro Jaime. Xa tiran e tamén rápido Vila García. Moi rápido. Sí, pero creo que empezaron a collelo moi rápido pola axila a Iago. Iago pesa porque é grande. Sí. Vai gañar o Sisca. Olliño que aínda van coller esa liña. Sí, gaña o Sisca. Moi ben. Non o levantan, collelo pola man. Bueno. Pero Costa, fíxate como Costa. Arriba. Pedro que está sufrindo. Sí. Detrás que veñen os deportistas do Vila García, terceira posición o Salvar, ¿no? Ten mérito porque Iago ten unha envergadura enorme. O Salvar en terceira posición. Sí, é o Salvar, non? Sí. E a cuarta posición o Club Acuático Umia. Sí. Distancia que sacou o Salvar ahora nesa terceira posición. Aí vemos tamén en imaxes o CNS. E vamos a ver cal é o primeiro equipo femenino, creo que o Sisca.
vai entrar agora. Aí estamos vendo Umia cuartos, tamén bo resultado. E agora chegan as primeiras mozas desta categoría, son as do Sisca. Estamos vendo a CNS, a ver se vemos en imaxe agora. Vemos o golfiño outra vez aí. Aí está. Vemos o Sisca, de novo, campeonas desta categoría. Distancia tamén, diferencia, moita diferencia entre os Sisca e as segundas clasificadas. Que veñen ahora. Remata aí o CNS Estrada, se non me equivoco, sí. O CNS masculino. Correcto. Van a quedar quintos. CNS Estrada feminino. Segundas, non? Por la parte esquerda aparece o cruzamento Arteixo. Sí, que se foron moi longe, non? Desviáronse un pouquiño, sí. Se foron un pouquiño máis longe. metros que nadar. Sí. Hai que evitar eso, como decíamos antes, coller referencias en terra. Sí. E vir dereitiño. Foronse un pouquiño longe. A marea que sigue baixando, Sí, no, esta proba fíxose na peor hora posible para os últimos deportistas. Mira, que duro se fai isto, teñen que levala ata a liña de meta. A socorrista que nadou primeira, afogada, en este caso, en términos desta proba. Bueno, pois aí vemos, dolle todo as deportistas do CNS, van a ter maniotas mañán, porque isto é proba... Bueno, recordamos que... Fíxate, aí está outro toleando aí. Bueno, pois... Isto é unha imaxe espectacular. Ahora quere que lle rasca a barriga. Xete que imaxe. Que espectacular. Bueno. Desde o dron ainda mellor. Sí. Non estamos falando dun estrador calquera. É como o meu can, ponse panza arriba e quere que o rasquen aí seguido. Sí, señor. Espectacular. Bueno, pois... Outra proba máis. Quédanos por ver esta mañá a proba de rescate con tabla. Sí, baixa. E eu creo que, Gabri, podes entrevistar, podes coller a quen queiras por aí. Sí. Te vai collendo xente por aí diante, non teñas medo ningún. Vamos a ver se encontramos algún técnico. Veña, dalle pa diante. Bueno, pois, nos mentras aproveitamos, Menchu, imos un minuto de publicidade, mentras preparan as táboas que xa están preparándoas para esa final de rescate con tabla. Volvemos en nada, un minuto, ata agora.
Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está che pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Bueno, estamos aquí de volta no areal do Ézaro, xa aquí abaixo. Estamos con don Enrique Ramilo, adestrador do CNA Xastrada, histórico deportista tamén no salvamento galego e español. Como estás vivindo este campeonato? Bueno, pois con moi pouca preparación previa, pero bueno, o pouco que practicamos de momento estámoslo subsanando bastante ben. Así que, bueno, a ver que tal as probas de area, que é o que máis fixemos, eso, eu creo que teño esperanzas aí, de que sae ben. Vale, supoño que estades preparando tamén o campeonato de España do mes que ven e dicir que acaban de quedar primeiros os deportistas masculinos e terceiras as femininas. Sí, en juvenil masculino sí que temos un relevo aí moi completo. A verdade é que temos un neno que vai moi ben con aletas, despois outro que nada moi ben sin elas, e daquela complementase moi ben o que é o relevo. E as chicas, bueno, fixaron ben o seu papel, entrenaron pouco porque tuveron hora abaixo, igual que, bueno, todas, imagino. Pero, bueno, a verdade é que fixaron un papel bastante decente. Sí, xa falamos antes do tema do abaixo ordinaria, semana que ven é a extraordinaria. E ao final tamén os deportistas do 2006 sí que é algo máis complicado de compaxinar ao final a nivel de entrenar, a nivel de estudios e tamén a nivel presión, claro. Sí. Sí, claro, porque, a ver, xa non é só a presión deportiva, que ao final non tuveron casi tempo a preparalo, senón a presión a que levan sometidos todo o curso, e agora un puxón final sempre é o que máis, bueno, non lles dá tempo a nada a entrenar, que va, pois é o que hai que convivir sempre todos os anos con eso, é a vida, é o que hai. Xa, claramente. Bueno, pois, moitas gracias, Enrique Ramilo, adestrador do Club CNA Xastrada. Deixamos a final de carreira de rescate con táboa. Moitas gracias, Enrique. Grande, Enrique, grande Colferay. Estamos viendo, ya decíamos, esa final de rescate de salvamento juvenil feminina, donde están o Vila García, o Umia Osada, o Arteixo, Naracha, o Sapo, o CNS Astrada e o Sisca. Relevo de dúas, dicemos, relevo de dúas deportistas, unha nada, e a outra vai a buscar a coa táboa.
Sae primeiro o Sapo, tamén moi bo relevo do Sada. Terceira posición Sal, cuarta Sisca, 4 primeira xa en liza na táboa. Aí vemos o resto de deportistas. Sai Umia agora. CNS a Estrada tamén. E aí vemos o Vilagarcía. Era Vilagarcía, perdón, era o Sada que saía. Vilagarcía mandando tamén nesta proba. Os deportistas do Vilagarcía pola parte superior da pantalla o Sapo, parte superior da pantalla. E tamén veñen moi fortes as dúas deportistas do Sisca e do Laracha, e ven vostedes pois ese esforzo máximo, ese relevo co que finalizamos esta primeira xornada mañá. Pero Gabri, queda unha tarde, queda unha tarde espectacular. Eu teño moitas ganas de ver aquí a proba de sprint tamén, co nivel que hai en xeral. Sí, esta proba de sprint que imos ter nós aquí diante. Sí, literalmente, esa sí que de baixo imos a ver moi ben. Esta sí que imos ver ben, esta imos ter queixa. Todo a chegada, pero bueno, sí. De momento nesta o Vilagarcía sigue mandando, pero leva moi boa cadencia o Sapo e tamén o Sisca. Leva moi boa cadencia. Estamos na proba de rescate con tabla, non rescate con tubo, ven aí. Ahora mismo cambiamos. E la García está aguantando, ahora leva moi boa sincronización, Gabri, tamén o Sisca, pero creo que lle vai a costar moito intentar chegar á posición do Vilagarcía. Está sacando máis ventaxa o Vilagarcía, e olla a terceira posición, porque aparecen pola parte esquerda as deportistas do Laracha, peleando coas do Sapo, que se quedan un pouquiño. Sí, deportistas que van disputar esta terceira medalla, sí. Bueno, veremos. O Sal pode ser prata, O Sal pode ser prata. Veremos esa prata tamén que se vai disputar. O Sal pode ser prata. O Olliño esta final. Sí. O Olliño a final de carreira, hai que correr moito tamén. Aí nesta imaxe parece que van a modo, pero sí. Asegurámoslle que non. Estamos vendo desde aquí en directo, desde esa altura na que estamos. Vai a gañar Vilagarcía. E como non baixen xa as do Laracha, sí. Pois arriba Vilagarcía, arriba Sisca, arriba Laracha. Vai ser o Sisca, un poquinho Sal. Sí, Sisca segunda. O Sisca van ser segundas. Laracha terceiras. Pero casi xuntas. Sí. Que bo relevo, sí señor. Vilagarcía, Sisca, Sapo, perdón, Laracha, Sapo. Ahora checa tamén Umia Quintas. Bueno, pois e agora vemos tamén aí o Arteixo a salvar, tamén o relevo do CNS, e por detrás veñen tamén as deportistas do Sada. Outra medalla máis de ouro, Gabri, para o Vilagarcía, que nesta categoría ten un equipazo feminino que vai a sacar moitos puntos. Sí. En categoría masculina tamén ten un equipazo, neste caso masculino, os dous, pero masculino, con Vicente, con Pedro Costa, que van a sacar un montón de puntos. Bueno, vai andar aí o Vilagarcía tamén na clasificación, sumando moito ata o momento. Sí, gustaríame, ojalá ver o resultado provisional desta mañá. Vamos ter que pedilo. Cando acabemos, porque vamos ter que pedilo, ainda que non o podamos dicir así moito, que che parece? Igual podemos dar así algunha píldora. Dalle, tes resultados, dalle. Sí, imos decir as finais desta mañá. Imos con carreira con táboa junior femenina. O ouro iba para Paula Ferradas do Cruzamento Socorrismo Carballo. A prata e segunda posición Ariadna García do Cruzamento Arteixo. En terceira posición Irene García do Club Salvamento Vilagarcía. En carreira con tabla junior masculina, en primeira posición vimos moi destacado a Javier Hernández do Cruzamento Arteixo, Rodrigo Rodríguez tamén do Cruzamento Arteixo a prata, e o bronce levaría o Anxo López Rei do Cruzamento e Socorrismo Carballo. Pois sí, señor. Sí, aí vemos xa a reunión co árbitro. Bueno, podemos comentar que despois de cada proba, é algo que non se ve moito desde fora,
pero sempre un integrante de cada equipo debe ir revisar a posición co árbitro. Dime, Rino, que lle vayamos pedir a él os resultados, se somos capaces, tío. Pues claro, por certo que está falando aí, pero creo que está comunicando que non fixeron ben o percorrido, que non foron de esquerda a dereita. Non quero entender que é unha descalificación. Bueno, unha pena, pero bueno, esta é parte do xogo tamén, Gabri, é parte do xogo. Bueno, pois aquí continuamos. Por certo, agradecer ao Concello de Umbría, diremoslo máis veces, falaremos co seu alcalde tamén durante este fin de semana, pero agradecer pois o apoio que sempre brinda este deporte, ofrecéndonos aquí as instalacións do albergue, ofrecéndonos esta praia maravillosa e, por suposto, tamén, pois moitísimas grazas tanto á Deputación da Coruña, por suposto, como á Xunta de Galicia polo apoio e por facer posible tamén este streaming, non? Tanto para a xente que o está vendo agora, como para todos os deportistas tamén que se poidan ver despois. Iso sempre, Gabri, ti que és deportista, eu entendo que iso poder verse dá un plus, non? Sí, eu creo que sí, a verdad. Despois hai xente... Eu personalmente tampouco me gusta moito verme despois das probas. Falando así... A mí tampouco escoitarme. Coincidimos bastante. Sí, o de verse despois está moi ben. Tamén sacas o que se chama feedback, non? Sobre... Sí, pero mellor unha semana despois, non o día, sí, non ese día, non? Exactamente. E tamén eu creo que pode ser unha ventaxa este directo para os adestradores, que poden sacar conclusións, fallos e incluso exemplos, poder sacar unha sesión de vídeo para enseñar para entrenar. Sí. Ter máis resultados por aí, non? Teño máis resultados de carreira con táboa xuvenil feminina. Nesta carreira collía o ouro Sara Puñal do cruzamento Socorrismo Carballo. Segunda posición, Begoña Martínez, do cruzamento acuático Pontevedra, moi disputada esta final. En terceira posición, Lidia Boy, do Club Acuático Umia. Sí, tamén de carreira con táboa xuvenil masculina. Primeira posición, Brais Pensado, do cruzamento Socorrismo Carballo. Antón López levaba a prata do cruzamento acuático Pontevedra. E Mario Chacón, terceira posición, medalla de bronce para o Club Salmento Arteixo. Bueno, pois aí teñen vostedes esos resultados que, lembramos, poden consultar na web Fesga, a web da Fesga, fesga.es, prácticamente resultados en tempo real, Gabri. Sí, como os estamos vendo agora, que acaban de sair o Nadal Surf Junior feminina, o ouro levaba Laura Touceda, do cruzamento Vila García, a prata Irene García, do cruzamento Vila García tamén, e o bronce Joana Fernández, do Club Salmento Arteixo. Pois arranca xa esta final masculina, rescate con tabla de salvamento, está o Vila García, Umia, Osada, o Arteixo, Salvar, o Laracha, o Sapo, o CNS e o SIS, que habíamos antes. Cara de concentrado a Lavandeira, Álvaro Lavandeira, juvenil de primeiro ano, corríxeme, Gabri, creo, tamén sí, con moitísimo futuro neste deporte. Bueno, hoxe protagonista na primeira parte da mañá, pois por ese pequeno desliz do Arroás Manoliño, que sigue ali xogando, Sí, non lle deixou acabar a proba, que eu lle ven Álvaro, non lle deixou acabar a proba, e Álvaro non puido pelear por esa medalla de ouro, estaba un pouco pois contrariado, enfadado, pero bueno, o que decíamos, Gabri, este campeonato é moi largo, quedan moitas probas, queda moito que facer. Mañá veremos tamén o Ocean, a proba, bueno, pois de fondo, non? Aí por antonomasia, na que hai que facer todo, nadar, táboa, esquí e correr. A mira que imaxe tan bonita nos deixa o dron, nos posibilita ver dos deportistas galegos chegando á bolla. Agora terán que facer unha señal. O Sisca primeiro, non? Ali arriba, por parte de arriba. Sí, correcto, Álvaro Lavandeira, a ver se non se equivoca. E eu creo que tamén por aquí veña o Vila García, que vai a tocar terceiro. Ese saúdo, xa é un deportista do Sisca e do Sapo. Sí. Bo relevo tamén ten o Sapo aquí, Sí, nadaba Álvaro Lavandeira e Anxo e Antón López. Brais é unha locura como entra. Espectacular. Si non entra tamén... Si, ahora xa saben todos, Salvamento Vila García, Sasa...
Sal, CNS e por último Arteixo. Bueno, pois todos os equipos en liza xa. Este sí que é Brais pensado. Moi ben esa posición na táboa. Este non move as pernas, fíxate. No. Este non move, non lle fai falta. Pero leva unha posición aí, bueno, move un pouquiño ahora, pero non lle fai falta. Aí ven o Sada, non? Nesa parte inferior esquerda da pantalla. Sí, correcto. En terceira posición. Cando xa van doblar a olla, podemos, mira, ahora nesta imaxe podemos ver moi ben ver o cambio, ese cambio que pasa por abaixo, e vas ver o do Sapo. E está aí Manoliño. Anda Manoliño por aí. Arriba. Pero esto que arriba Antón. Cambia un pouquiño máis lentamente. Espectacular. O noso amigo. E xa vemos que a posición das tablas é diferente, non? Sí. Manoliño polo medio. Sí. Tumbados os dois deportistas do Sisca. Van un pouco atrás. Caída. Caída, mala posición do Club Sapo. Sí. E fíxate o Sisca. Máis ventaxa o Club Sisca sobre os perseguidores. É un relevazo, O Sasa, sí. Van moi ben, moi sincronizados. Vamos a ver agora se consigue recuperar posicións o Sapo. A victoria vai ser para Osada. Fíxate. Bueno, van un pouquiño moi ben sincronizados. Hacéis un pouquiño... Sí, última abrazadas dudosas. Sí, pero nada. Moi fácil para o Sisca. Un manda que baixar. Bueno. Hai que coller a táboa. A ver. Non nos despistemos. Organizadevos. Non nos despistemos. Veña. Aí está. Bueno. Arriba o Sisca que vai ser campeón galego. Eu creo que Osada ven segundo, non? E Osada ven segundo. Sí. E terceiro o Laracha. E ollo a técnica que están facendo os deportistas do Sapo. Una dando e outro atado, Que cai bueno a caer, sí. Eso xa o vira algunha vez. máis dunha vez, sí. Este o Sada moi ben, medalla de prata moi merecida e bronce para o Laracha, tamén moi merecidora. Pelea polo cuarta posición entre Arteixo e Umia. Creo que vai a ser para o van chegar empatadísimos, fíxate, foto finish. Parece que para o Arteixo, non? Eu non sei, non sabría que decirche. Arteixo, Umia ou Arteixo. Non vou meter a la mano. E quinto, Vila García tamén. Chega ahora o Sapo, unha pena porque iban moi ben. Sí. Unha pena. Ese relevo moi importante a volta, os dous deportistas teñen que ter un adestramento xuntos. Sí. Un non, varios. Bueno, sí, claro, no, claro. Bastante, claro. Sí, no, con un non chega nada, ahora chega o CNS tamén. Con un non chega nada. Chega o CNS agora, xa nos decía o adestrador Enrique Ramilo, histórico tamén deportista, que non tuveron moi boa preparación, pero bueno, que os resultados aínda así están saindo moi ben. Deixanos esa imaxe o dron do areal do Ézaro, Concello de Dumbría. Recordamos do que teremos máis tarde unha entrevista co alcalde, non? Sí. Estaban ahora tamén por aquí, había outro evento, pero tenémoslo a tarde. Cuidado co dron, cuidado que se queda enganchado. Que non teñamos que decir o desenganchado. Sí. Lo desenganchado. Cuidado, Pablo, que a ver quen o baixa dai despois. Bueno, pois boa final. Ahora quédanos a junior femenina e a junior masculina. Entrega de medallas pola tarde. Que queda pola tarde? Aparte vamos a mirar aí para comentarlas a todos vostedes. Non sabemos ahora mesmo se sufrirá algún pequeno retraso. Sí, o plan previsto, sí, plan previsto de competición que estaba para las 3:30, quizás se cambie para las 4, pero por supuesto que ya informaremos. Y ahí vemos... Sí, por la tarde tenemos como primera prueba Sprint Praia, Juvenil Junior, relevo Sprint Juvenil Junior, carreira con esquí e relevo Ocean. Bueno, tarde completa, ¿eh? Sí, entrega de medallas prevista para las 7:30. Sí, veremos. Bueno, aí vemos esa imaxe bonita con todas as táboas aí. Cada vez Gabri tamén máis xente vai comprando táboas, vai tendo táboas propias xa.
E ese é un avance, tamén con respecto a non hai tantos anos. Cada vez, pois, máis deportistas con táboa individualizada tamén con esquí, verémoslo á tarde. A ver se nos dá unha tregua á tarde o vento para poder disfrutar desa proba tamén espectacular co esquí. E vamos a ir xa coa categoría junior feminina, que están preparadas xa pois as deportistas neste caso. Junior Didi. Sí, vamos deixar un minutiño de publicidade. Vale, perfecto. Mentras comeza esta última final. Dámoslle tempo para facer unha Coca-Cola, iba a decir un vermú, non se pode. Hasta agora, volvemos. Agora, veña. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Bueno, xa volvemos. Foi un minuto, literalmente. Non lles deu tempo a fazer o vermú, seguro. Pero estamos aquí de novo nesta proba de rescate con tabla Campeonato Galego para Xuvenil Junior. Este caso é a Junior femenina. Están nadando xa o Sisca, o CNS, o Salvar, o Sada e o Vila García. Corden rescate con tabla. Dúas deportistas. Unha ten que nadar, ten que tocar a bolla, a outra ten que sair máis rápido posible a buscala e volver. Ten máis resultados por aí? Sí, mentras chegan estes deportistas as nadadoras a bolla, temos resultado nadar sur junior masculino. En ouro vai para Iago Vicente, prata para Pedro Costa e bronce para Anxo López. No, nadar surf, isto xa dixéramos a xuvenil femenina, no? Ata agora xa non temos máis, esperamos ter máis, e o que é máis interesante, a clasificación provisional. Sí, eso vai nos costar un pouco máis. Vai ser un pouquiño máis difícil, pero a ver se... Temos que sobornar a Rino. Sí, a ver se non é difícil. A ver se na entrega de medallas podemos fazer un pouquiño de tempo. Sí. Cando xa chega a deportista do Vila García, ¿no? Sí. Sae rápida a súa compañeira na táboa. Recordamos, terá que entrar polo lado esquerdo da bolla e recollela polo lado dereito. Sisca e Arteixo tamén agora en segunda e terceira posición, moi destacadas. Moi boa entrada do Sisca de Arteixo. Sí, agora tamén... Que xa se poñen case a par con a deportista Vila García. Sí, pero queda moito, Sí, queda moito. Queda moita carreira. Queda moito. Queda moita carreira. Pois aí vemos, parte central Vila García, parte inferior da pantalla Sisca, parte superior Salvar, Arteixo. Pois os equipos tamén están dominando este campeonato ata o momento na categoría junior feminina. Fíjate a frecuencia de brazada tremenda que levan as tres, Gabri. Sí, xa chega a deportista do Vila García, veremos ese cambio. Diferentes os cambios dos tres relevos, moi rápido Salvar. Moi rápido Sisca, moi rápido Salvar, o Sisca tamén. Cuidado con... Non podemos estorbar, No, eso non se pode estorbar. No. Moi rápido o Sisca, pero ahora leva moi boa frecuencia de novo Vila García, fíxese na parte central. Moi ben o Vila García, moi boa frecuencia tamén. Sincronización máxima e colocación moi boa, Leva unha tabla máis grande co Sisca e co Arteixo, pero o Arteixo parece que non lle importa moito, porque está aí na pelexa pola medalla. Arteixo Vila García descolgas un pouquiño o Sisca, efectivamente. Ollo que hai moita carreira por diante, Sí. A proba na que de momento hai que correr máis. Estánse mirando ahora, que bonita esta imaxe porque se van mirando, van dicindo buf. Moi ben colocados ambos equipos. Sí, moi boa técnica. Leva un pelín de ventaxa o Arteixo.
Sí, está sacando ventaxa, pero o Arteixo estaba un poquinho adiante, non? Sí, pero miras a punta Rubén. Sí, van un pelín xustas aí, pero están tendo moitísima frecuencia e que abaixo van a gañar, sí. Carreira, van a gañar. Baixa Vila García tamén. Son un pelín máis lentas na saída. Boa proba, rapidísima, campeona galegas Arteixo. Oro para o Club Salmento Arteixo, prata vai para Vila García e bronce polo de momento e bronce para o Club Salmento e Socorrismo Carballo. Sí, señor. Queda 2 clubs por vir. O CNS entrar ao CNS, eu creo que o que ven alá é Osada, que vemos dando unha persoa ao lado, supoño que será para que o Arroás non moleste demasiado. No, Rubén, eu creo que unha deportista vai... Está, vale. Vai unha deportista nadando e outra na táboa, sí. Pero non entendo ben por qué. A veces hai falta de adestramento, eso sí que... Despois ir a dúas nas tablas é difícil, é complicado, sí. Bueno, pois sí, parece que non vai a subir, parece que vai facer a parte a nado. Bueno. E cerrarán este rescate con táboa junior feminino o club da Coruña, o club de Sada. Pensaba que era alguén para... Fíxate, estaba vendo aquí en directo, pensaba que era alguén para molestar a Manoliño. Como Manoliño xa hai 2 ali. Sí, non? 3. Bueno, pois isto non é habitual neste relevo, pero como di outro importante é que cheguen as dúas enganchadas da táboa, non? Teñen que pasar as dúas collidas das asas da táboa ou da táboa en contacto con ela. E se non me equivoco, o que conta na entrada é o peito da primeira. Non o teño moi claro, Aí sí que seguro que temos compañeiros e colegas. Hai que preguntar, porque sería interesante. Que por certo, hai tempo que non vemos os comentarios, Seguro que nos está escribindo alguén. Sí, estuve mirando antes e non tiñamos... Non tiñamos nada. Pero a xente non nos quere xa, Gabri. Bueno, pois nada, Xa era do xantar, agora poderíamos ter máis xente. Se non nos queren, que facemos? Bueno. Vemos agora esa chegada do relevo do Sada. E aí está o protagonista do campeonato. Aí está o protagonista do campeonato, que non se cansa. Intentan botar hacia as pedras. A ver se para esta... Sí, pero no... Pero non hai maneira, Non hai maneira. No, cando xa se están preparando os rapaces junior masculino, unha parexa de cada club, disputarán esta última final da mañá. Rescate con táboa junior masculino, que xa están aí posicionados na saída. Sí, dime aí, Rubén. Junior masculino. Aquí puxernos Rino quería pillarnos, E puxa as series de tal maneira que isto é un auténtico guirigay. Pero non te preocupes, porque a venganza sírvese fría, verdad? Non te preocupes. Ahora xa teño aquí, sí, rescate contra o Salmento, final directa, última proba da mañá, coa que daremos fin ás probas, pero non se vayan, porque imos a fazer a entrega de medallas destas probas da mañá. Decíamos Vila García, Umia, Arteixo, Sada, CNS e Sisca. Bueno, aquí Gabri, 6 clubs. De novo, pois, seguramente entre o Sisca e o Arteixo, polo que vimos antes na prova tamén de tabla, pois principais favoritos, pero como sae o Umia, Dios mío? Parece que ten prisa. Que, Abel? Abel, creo, sí. Parece que ten prisa, Abel. Mi madriña, que maneira de salir, que maneira de correr. Abel, Anxo. Sí. Que máis ten por aí?
Vila García tamén, non? Sí, Arteixo moi ben, seguidos polo a Estrada e polo Sasa. Estamos vendo unhas series de unhas finais de moito nivel. Sí, moitísimo nivel. Vamos, non ten nada que envidiar a unha final dun campeonato de España, pero nada. Aí vemos esta parte inferior o dos Arteixo. Sí. Salvar Arteixo. Eu chamo máis Arteixo que Salvar. Sí, verdad, ben, Arteixo. Nos perdonen aí Borja e Artur. Borja andaba por aí. A ver se falamos depois tamén con el. A tarde imos coller máis protagonistas. Sí, como algúns que están aí tamén no bar vendo tamén igual tamén os pillamos, que estamos nos está saudando aí un presidente de un club que non vimos a decir. Tranquilamente desde a terraza estándonos dando un pouco de envexa, sí. Un presidente dun club de Carballo que non vamos citar. Non vamos a decir máis, sí, no. Por certo, bo relevo do Sisca, Sí, toca esa bolla. O relevo do Sisca e o relevo do Salvar. E hai que salir a topísimo tamén Vila García. Ollo que se non me equivoco, Javi e Hugo van loitar por eses postos de medalla. Tamén o Vila García, que sae moi forte de rodillas. Pois imos ver, porque aquí hai moita tela que cortar aínda. Hai moita tela que cortar, imagino que moi ben, sí, moi ben posicionado Hugo aí. E tamén moi ben Javi. E ben tamén o Vila García, que quero entender, non? Que ese de bolsa na parte central, ahora vémoslo moito mellor aquí. E ollo este relevo que vai estar moi disputado. Sí. Moi Fíxate disputado. a diferencia de técnica entre Arteixo e o Sisca, non? Aí nesa forma de ir na táboa, xiro rapidísimo do Arteixo. Moi bo xiro do Arteixo. Moi rápido. Tamén do Vila García, que salen moi ben. E o Sisca adiantados. Sí. Agora decídese todo, Rubén. Decídese todo nesta volta, nesta carreira. Creo que van moi adiante os do Sisca. Sí, van adiante, moi adiante, pero todo vamos. pode pasar. Son dous cracks, Moi boa frecuencia os dous de brazada. Bueno, tamén vai un poquinho adiante, creo, Tamén o Arteixo, non? Ven aí un pouco xustos. Sí. Pouco xustos. Un poquinho, sí. Non sei se vai a escapar isto Sisca, ten ventaxa. Aquí vémoslo, aquí parece que menos, pero en directo a ventaxa é maior, Polo efecto da cámara, a ventaxa Sisca é maior. Non se lle vai a escapar ao Sisca, non. Vai gañar o Sisca. Unha medallas máis, non sei cantas levan. Sin duda xa porque se lle queda atrás a táboa. Saen moi rápido. Relevazo, Ainda coa ventaxa o Club Sisca. Relevazo, sí señor. Chegan segundos, medalla de prata o Club Samento Arteixo. E o bronce de Vila García vai ser, entendo, non? Quero ver agora, sí. Sí señor. Bo relevo tamén, bueno, saliu moi lonxe o Umia. Aí, veámoslo na parte de atrás da pantalla. Outra medalla máis para o Vila García. E remata así esta final junior masculino rescate con táboa. Vemos chegando aí os deportistas do Umia, a Mateo e a Abel. Saen da auga tamén os deportistas do Club Salmento Sada, cruzándose en meta os deportistas do Umia. E os deportistas que van cerrar esta final e xornada matutina van ser os deportistas do CNS, do Club Natación e Salmento A Estrada, que recordamos ten que chegar os dous xuntos tocando a táboa. Agora irá a coller, agarra ese táboa ao segundo de revista. Sí. Chegan e remata esta xornada de mañán con esta proba. Pero nos marchamos aí, Rubén ten a dir tomar o vermuxa. Teño, hai que ir, home, hai que saudar a xente. Pero temos que agardar. Eu quero preguntarlle aos rapaces como foi da experiencia esta do golfiño, porque por lo tarde poderías poñer a varios. Sí, de verdad, quero comentarlo despois, a ver se temos máis tempo a tarde que imos ter, sobre todo no relevo de Oza. En a prova de área tamén quero preguntarlle porque ten que ser unha experiencia espectacular.
primeiro un pouco de susto, seguro, e así un pouco de sorpresa, pero claro, ves a un bicho de igual, non sei, 2 metros e pico eran, Sí, ben. Pero sigue xogando con él, Sigue, no, sigue quere que lle rascan a barriga. Bueno, señoras, señores, amigas, amigos do Salvamento, imos ir a publicidade de uns minutiños e imos volver en nada coa entrega de medallas desta xornada de mañá aquí no Ézaro. Non se vayan. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar senta ben. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
boas tardes de novo. Volvemos a conectarnos para comentarvos que finalmente non haberá entrega de medallas pola mañá. Será toda pola tarde, así que información importante. Volvemos ás 3:30, Gabri, con moito máis alimento e socorrismo. Imos a comer, desexamos a todo o mundo bo proveito e vémonos nada, en hora e media, 3:30. Sí, volvemos ás 3:30 ca prova de sprint, de relevo sprint, carreira con esquí e relevo Ocean. Tarde completa, tarde tamén de un poquinho de area. Volvemos despois de comer, despois de xantar, agardamos aquí na Cala da Fesga. E un saúdo a todos. Ata agora, vémonos. O proveito. Se che digo que aquí nunca conseguirás velo todo, que sempre descubrirás algo un pouco diferente, que aínda que perdas, sempre sairás gañando, que hai cousas que nos fan rir e outras que tomamos moi en serio. Eu de ti daríalle unha volta, porque tamén en outono estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar, senta